Buenos días a todos. Gracias por estar aquí. Bienvenidos en nombre del Progreso, representantes de las instituciones lucenses y organismos. Vamos a iniciar este foro agroalimentario. El año pasado lo habíamos dedicado al sector forestal. ¿Y por qué lo hacemos? Vivimos un momento, como no se le escapa a nadie, donde los recursos naturales, no solo el petróleo, tan de moda, sino también el agua y ciertos minerales raros, los fertilizantes o las proteínas están en el centro de la geopolítica. Si han escuchado esta mañana las noticias, pues nos despertaba el Banco Mundial, que deben ser unos señores muy importantes a los que no conocemos, con que el petróleo se ha encarecido o se va a encarecer este año un 24%, quiero recordar. En general, las materias primas un 16%, y hablaban muy especialmente de los fertilizantes, que afectan muchísimo al sector agroalimentario. Va a ser de lo que más se encarezcan. Eso va a repercutir en todos nosotros a la hora de comprar, como ya estamos comprobando, no hace falta que nos lo digan los del Banco Mundial. Y, por fortuna, estamos bastante alejados de los focos de conflicto, pero no de esas consecuencias de los enfrentamientos globales. Nuestros ganaderos lácteos son los que más rápido acusan ese encarecimiento del gasóleo, los fertilizantes o la energía con la que ordeñan, aunque la electricidad, si vemos los últimos datos de la inflación, nos ha dado un respiro este último mes, no así el paro. Vamos a intentar hacer una reflexión por lo que he charlado un poco con los ponentes y sobre el guión que teníamos simplemente iniciado. Vamos a ver cómo está la conexión de nuestros productores con la industria, la concentración de la producción. Y por ello, como les decía, hemos reunido a un grupo de productores lucenses destacados y expertos también del sector agroalimentario en las oficinas agrarias. También tenemos aquí a representantes del campus, al vicegerente del campus, para que nos hablen de las oportunidades y dificultades de su día a día, también de sus proyectos y planes de relevo, que es una cuestión crucial en una provincia como la nuestra, necesitada de mano de obra. Ojalá salgamos de aquí sabiendo un poco más de cómo se están anticipando a los riesgos. Y nada, darles de nuevo las gracias en nombre del Progreso y sin más preámbulos, agradecer también la presencia de la consellera de Medio Rural, María José, por favor, si quieres subir. Bueno, moitísimas gracias. Moi bo día a todos e a todas, consejera delegada do Grupo El Progreso, autoridades todas participantes e público presente. Como digo, é un placer para min estar hoxe aquí e participar neste foro sobre os retos e as oportunidades do sector agroalimentario e facelo pois na miña provincia, en Lugo, que, como sabedes, destaca en moitos dos ámbitos, especialmente no vacún de leite. Atopámonos nun escenario idóneo no que poder recoñecer e poñer en valor a importancia que ten o sector agroalimentario na nosa comunidade e, polo tanto, quero darlle as gracias a El Progreso por facer posible este foro. Como ben sabedes, se hai algo que caracteriza ao noso sector primario é a súa versatilidade. Somos líderes indiscutible na produción de leite no ámbito nacional, ese 42%, e referentes tamén a nivel europeo. Tamén estamos consolidados como unha rexión de alta produción cárnica, especialmente vinculada ao selo Ternera Gallega. Se falamos de leite da provincia de Lugo, diremos que producimos case a metade do leite que se produce en Galicia. Con todo, tampouco podemos esquecernos doutros sectores, non? Como son a viticultura, e todos pensamos na Ribeira Sacra, a horta, a planta ornamental, a flor cortada e, por suposto, o sector forestal, nos que tamén sobresaímos. E gustaríame mencionar algúns datos que son moi relevantes e que mostran pois isto que lles estou
contando. O noso sector vitivinícola está estreitamente vencellado coa calidade e co territorio. Temos esas 5 denominacións de orixe, outras tantas IXPs, que poñen de relevo a excelente calidade das nosas producións. De feito, os viños que se elaboran en Galicia non só teñen prestixio en Galicia e en España, senón que son recoñecidos en todo o mundo, non? Iso é gracias á labor, en primeiro lugar, dos viticultores, por ese traballo heroico que fan no seu día a día, pero tamén das adegas e do investimento que levamos feito tamén desde as administracións para potenciar o sector. E tampouco quero esquecerme dunha cousa moi importante, como é o enoturismo, non? Que se está impulsando dende a Xunta de Galicia. E no eido da horta, Galicia ocupa a 4ª posición a nivel nacional. Temos, en termos de valoración económica das producións. E na provincia de Lugo, pois, por suposto, temos que mencionar a horta de Mondoñedo, está aquí Elena, a horta que se produce non só en toda a provincia, pero especialmente na zona norte, non? Non debemos esquecernos tampouco de unha actividade como é a flor cortada e a planta ornamental, que xera un conxunto anual de 82 millóns de euros. E Galicia ocupa o 3º posto a nivel nacional no ámbito da flor cortada e o 3º tamén na planta ornamental. E o sector forestal, que dicir del? Producimos o 50% da madeira do país e a riqueza do noso monte está cifrada en 43.000 millóns de euros. En Galicia somos expertos en aproveitar as oportunidades que nos ofrece o medio rural, que son moitas e moi variadas, pero é verdade que nos custa aínda dicilo e presumir desto, cando en realidade deberíamos de sentirnos moi orgullosos. E con ese orgullo anímovos a seguir impulsando novos proxectos para construir entre todos un medio rural vivo, sostible e productivo. Esa é a imaxe da Galicia rural pola que traballamos e debemos difundir para animar tamén as xeracións máis mozas a vivir no rural. Eventos como este axudan, sin dúbida, a poñer en valor o noso medio rural. A nosa despensa é enormemente rica. Se isto é así, é grazas, como dicía antes, ao bo facer dos nosos produtores, ao seu traballo diario, ao coidado e á mellora constante. As producións agroalimentarias galegas están estreitamente vencelladas coa calidade diferenciada, o que lles aporta ese valor engadido e competitividade no mercado, por global que sea, tanto dentro como fora do noso país. En Galicia contamos con un total de 36 denominacións de orixe e indicacións xeográficas protexidas, o que nos converte nunha das comunidades autónomas con máis selos deste tipo. E a esas DOs e IXPs compre engadirlles outra etiqueta moi importante, que é a produción en ecolóxico e, por suposto, a artesanía alimentaria, que son 2 indicativos que poden obterse a título individual ou ben ser complementarios ás denominacións e indicacións xeográficas protexidas, o que lles outorga esa doble dimensión de calidade a aqueles produtos que gocen destes distintivos. A todos estes selos de calidade son representación perfecta desa versatilidade da nosa despensa e un exemplo claro do que significa esa Galicia calidade pola que apostamos dende a Xunta de Galicia cando se fala da produción agroalimentaria galega. Os produtos amparados baixo estes indicativos, nados da tradición e da cultura, son tamén reflexo dese esforzo innovador e conforman unha oferta gastronómica envexable. De aí, estamos en Lugo, ese eslogan que nos recoñece a onde vayamos é para comer Lugo, que tamén andaba por aí Cheche, a quen lle quero agradecer sempre pois esa promoción que fai da nosa produción, non? Estas elaboracións están feitas, ademais, moi arraigadas no noso territorio e favorecen o seu desenvolvemento. Crean postos de traballo, contribúen a favorecer a remuda xeneracional e, por suposto, fixan poboación nas nosas aldeas.
No Goberno galego somos conscientes da importancia deste tipo de producións de calidade para a nosa economía e, en especial, para o noso rural. Por iso, unha das nosas prioridades é fortalecelas, especialmente ante o contexto internacional actual, marcado por novos acordos de libre comercio, como é o Mercosur ou o actual conflicto en Oriente Medio. Entre ambos escenarios, a resposta da Xunta de Galicia foi clara. Puxemos enriba da mesa un amplo paquete de medidas dentro das nosas competencias para blindar o sector primario galego. Defendemos esas medidas ante o Goberno central, pero tamén ante a Unión Europea, ante o Comisario Europeo de Agricultura. Unha das accións nas que máis fincapé imos facer en incrementar esas estrategias de promoción tanto a nivel interno como externo dos nosos produtos, especialmente daqueles que teñen eses selos de calidade diferenciada. A través do Plan Saborea Galicia Calidade Diferenciada, este ano xa incrementamos o orzamento ata os 10 millóns de euros, 2 máis que no 2025. E en que se concreta esa promoción? Pois en moitos dos que están aquí presentes na sala xa o saben, non? Este plan contempla moitas actividades ao longo do ano, en Galicia, no resto de España e no estranxeiro. Por poñer un exemplo, pois apoiamos recentemente aos produtores galegos en eventos como o Salón Gourmets, no que estivemos presentes recentemente en Madrid e de onde salimos, pois, con ese mellor queixo de España para Airas Moniz. Non? E tamén reforzamos a promoción en Galicia, coa organización de mercados, respaldando moitas feiras gastronómicas en pequenos concellos, pero tamén con accións en centros educativos con eses almorzos saudables que facemos nos centros educativos para concienciar dende as idades máis temperás. En esta liña continuaremos, posto que a identificación de Galicia no sector agroalimentario é sin dúbida a calidade. De aí que Galicia Calidade sexa máis que un lema, é o que somos como galegos. As estrategias de promoción dos nosos produtos entendémolas como parte do camiño de apoio aos produtores que ofrecemos dende a Xunta de Galicia, para acompañalos en todo o proceso, desde que deciden dar o paso para incorporarse ao campo, durante e tamén despois. No inicio, a través das achegas para favorecer a incorporación de mozos ao agro e para os plans de mellora asociados a estes mozos. Unha liña que volvemos a convocar este ano cun orzamento de 53 millóns de euros e, de feito, é a maior dotación dende o ano 2018. Unha liña que, para o vindeiro ano, volveremos a convocar, por suposto. E, dende logo, axudamos tamén a esas novas xeracións, previamente coa formación nos centros de formación e experimentación agraria que dependen desta consellería e da que vos falará máis tarde o director do CEFEA, Pedro Murias de Ribadeo. E tamén mediante o programa de asesoramento e titorización para os novos incorporados, e aquí están algúns dos técnicos do servicio, pero falarávos desta experiencia pois a técnica que está na Oficina Agraria de Meira, Amparo, que é unha das zonas, como ben sabedes, que concentra esa maior demanda de mozos incorporados. Apoiamos aos produtores tamén durante a súa etapa de profesión. Podería mencionar moitas medidas aquí, pero vou aproveitar este foro para avanzarlle aos presentes que nos próximos días convocaremos unha liña de axudas comprometidas dentro do paquete de apoio do Goberno galego ante o conflicto de Oriente Medio. Unha liña de axudas coa que queremos facilitar a incorporación das novas tecnoloxías desa agricultura de precisión para os gandeiros e agricultores. Para gandeiros e agricultores que non tiveran plans de mellora e, polo tanto, chegar a máis explotacións das que chegamos con eses plans de mellora, que tamén é moi importante para nós. E apoiamos tamén despois ao remate da súa actividade para intentar darlle unha nova vida a esas explotacións que non conseguiron ter remuda. E con que? Pois co banco de explotacións. Esas explotacións que, aínda sendo viables, pois non teñen fillos que queiran continuar nelas, pero que poidan ter unha nova vida asociada a outras explotacións da contorna ou a mozos que, non tendo
pois esa base territorial ou de explotación que se animen a incorporarse coas axudas de incorporación e coller esas granxas que siguen sendo totalmente viables. En definitiva, temos un rural cheo de oportunidades que é o sector primario é o principal motor. Non? Un sector profesionalizado, mecanizado e reflexo desa Galicia calidade. En Europa miran cara a Galicia en moitas áreas, especialmente no eido do sector lácteo. E iso creo que ten que ser un orgullo para nós que en tan poucos anos conseguiramos de irnos, como digo sempre, a Europa a ver o que estaban a facer, que agora sexamos ese espello no que se reflexa a agricultura e a ganadería do futuro. Non? Galicia creo que ten un grandísimo potencial que podemos medrar moito en moitos campos, que debemos aproveitar todas esas potencialidades que temos para seguir medrando, porque se ao sector primario lle vai ben, a Galicia tamén lle vai ir moi ben. Non? E vou rematando, non sen antes agradecervos a vosa presenza hoxe aquí. A continuación creo que veñen relatorios moi interesantes e tamén mesas redondas coa participación de produtores que son referentes, moitos deles premiados tamén e que nos contarán en primeira persoa as súas experiencias. Quero rematar agradecendo ao El Progreso a súa implicación co sector primario lucense e galego e por facer, por suposto, posible esta xornada na que estou segura que aprenderemos moitas cousas. Moitas grazas a todos. Moitas grazas, conselleira. Damos paso agora seguindo os imprescindibles apoios que necesitan os produtores na administración, queda claro. Damos agora tamén a benvida para que nos ofrezcan unhas palabras a David Martins, director regional de Banco Sabadell en Galicia, porque o sector financeiro é indispensable, non para todas as empresas, pero para a agrogandeiría en particular. David, por favor. Bueno, buenos días a todos y a todas. En primer lugar, me gustaría agradecer la invitación al Progreso, que nos ha invitado a participar en este foro, en esta jornada, y saludar a la conselleira, autoridades y amigos y amigas. Bueno, es un placer estar aquí, evidentemente, y poder compartir con ustedes la visión y el compromiso del Banco Sabadell con el sector primario gallego. Un sector estratégico para nosotros, no solo desde el punto de vista económico, sino también social y territorial. En Banco Sabadell creemos firmemente en el campo gallego. El campo gallego tiene mucho futuro, lo decía la conselleira, un futuro ligado a la profesionalización, a la innovación es necesaria, evidentemente, a la calidad y al relevo generacional. La consellera también nos anticipaba serie de medidas, ¿no?, que se van a tomar al respecto. Y para que este futuro sea posible, la financiación no puede ser un obstáculo, sino tiene que ser un aliado. Lo importante no es solo el tamaño del proyecto, sino su viabilidad económica, su planificación y la capacidad del promotor o promotora. Ahí es donde queremos estar, acompañando, analizando y dando soluciones con productos específicos a la medida del sector y de cada proyecto. Banco Sabadell, si algo nos caracteriza, es por estar siempre cerca de nuestros clientes, acompañándolos, y digamos que es un acompañamiento a largo plazo. Es lo que nos gusta, elegimos personas, nos gusta estar cerca de ellas y además es que estamos preparados para el sector agro. Contamos con oficinas agro, especialistas dedicados, profesionales que hablan el mismo idioma que los ganaderos, que conocen las explotaciones, conocen la PAC, los planes de inversión, los planes de mejora, la modernización, la compra de tierra, el bienestar animal o la incorporación de los jóvenes, como nos habla la conselleira. Personas que no solo analizan números, sino proyectos de vida, que quieren estar muy próximos a las personas porque nosotros elegimos personas. Nuestra apuesta no es puntual, es a largo plazo, con financiación para inversiones y circulante, apoyo en la innovación, transformación, acompañamiento en la incorporación de los jóvenes y mujeres al sector con cercanía y presencia en el territorio.
Queremos ser un banco útil que aporte valor real al sector primario gallego y que contribuya a que las explotaciones sigan siendo rentables, que al final esto es lo más importante, competitivas y sostenibles. Creo que hoy en día las explotaciones gallegas empiezan a llamar la atención del resto de Europa, que vienen a ver cómo hacemos aquí las cosas. Esto es muy importante, con lo cual necesitamos continuar con la innovación para ser líderes. Reafirmo nuestro compromiso. Banco Sabadell Gallego está en el campo gallego, hoy y mañana, porque donde hay un proyecto viable hay una oportunidad y hay futuro, y ahí estará Bancos Sabadell Gallego. Y sin más, yo creo que lo más importante es lo que viene ahora. Doy la palabra, que no sé a quién le toca ahora, que creo que son los ponentes que realmente van a contar cosas importantes en un escenario, ¿no? Que lo decía antes, el tema de los fertilizantes. A ver, dentro del banco lo que creemos es que se va a ir regulando y evidentemente a final de año esperemos que el petróleo ya está en torno a los 80 y esto sea una crisis pasajera. Pero evidentemente tenemos que adaptarnos al momento porque nos va a tensionar. Muchas gracias a todos por escucharme y un placer. Gracias. Bien, muchas gracias, David. Vamos a pasar ya de inmediato al primer panel de intervinientes. Con nosotros tenemos para la primera mesa redonda, por favor, yo les animo a que se vayan incorporando aquí al estrado. Tenemos para hablar de las oportunidades desde la calidad y la innovación a Michael Fernández Cuba, representante de Prestes, la que sería Vilalbesa. Javier Carreiras, del Poder das Flores, es un productor de mel de la IXP Mel de Galicia. Iros sentando, por favor. Javier Rodríguez, que gestiona una explotación de manzana para sidra, la marca Xardinor SL. Y desde Alfoz tenemos al gerente de Casa Barbeiro, Juanjo Fraga, que tiene una ganadería y recientemente ha puesto en marcha una quesería incipiente recuperando el producto local. Entonces, bueno, yo quisiera lanzaros así de primeras, cómo es que nos contarais cómo es el momento, cómo vivís este momento, esta coyuntura, que cada uno de nosotros la vivimos de distinta manera, pero vosotros como productores de alimentos, pues tendréis vuestras particularidades. Habladnos un poco de los retos y de las dificultades del momento. Podemos empezar por ti mismo. Gracias. Bueno, gracias. Empezamos por el queso. Vale. Pero vamos a falar do global, non? Do que nos rodea principalmente. Non vamos a centrarnos nosotros no progreso abarcamos desde o global hasta o particular. Entonces, bueno, vos dou libertad total. Supoño que o momento que nos afecta ahora mismo a todos, pues supoño que sobre todo será intranquilidade e pois faltas de certeza, supoño, que o que peor se leva nun negocio e o que o peor estamos xestionando. As empresas, pois, bueno, estamos sufrindo todo o que está sufrindo a economía familiar e calquer ciudadano da pé, posiblemente multiplicado por 2. Entonces, pois, bueno, depende de como nunha situación familiar, en que punto te colle, como podes gestionar. Entonces, a maneira de leválo é, pois, expectante e, baixo o meu punto de vista, bastante ao día, sin moitas planificacións, por triste que poda parecer, sin moitas planificacións e a expectativa do seguinte paso para poder tomar a decisión de por onde tirar. Eu creo que principalmente nós é o que estamos a facer. Utilizo unha palabra que... Hola? Sí. Que estaba pensando eu tamén en expectativa, non? Porque creo que naide sabemos como o que nos vai a deparar isto. Pero son tamén dos que penso que moitas veces os problemas se voltan oportunidade. Agora, cando hai
que estamos vendo, cancelacións de voos, problemas de queroseno para o tema de desplazamentos de avións. Bueno, eso todo encarece tamén produtos pois, que nos veñen da fora. Nos, no noso sector, que é o sector apícola, a venta de mel, temos un problema bastante acuciante pois, con meles doutros países, non vou a nomear, pois, bueno, pero que iso pode facernos que a nosa competencia pois, tamén mude un pouquiño, porque esos produtos tamén van a encarecer. E o que espero é que o consumo do produto local, xa que con estes custes engadidos que poden vir por esta situación de inestabilidade, pois que nos repercutan positivamente. Expectantes, esperando que isto se convirta nunha pequena oportunidade, que non sexa só temporal, pero que, bueno, que tamén poda crear sinerxia niso. Bueno, no noso grupo principalmente, perdón, a actividade ao leite. O leite sí que vivimos agora pois un momento un pouco crítico, nun mercado moi variable, moi vulnerable, no que os prezos nos baixaron dunha forma bastante importante. Estamos vivindo un incremento de custos pois elevado. Uns custos, como se falaba aí, fertilizantes, enerxías, e demais, e sobre todo o que nos está xenerando unha inestabilidade a nivel de planificación, porque non podes ter unha planificación do que vas a facer o mes que ven porque non vas a saber como vai estar o mercado. E incluso a medio plazo, os prezos do leite, pois tampouco sabemos, aínda que vemos que hai unha demanda importante, pois as estrategias das industrias pois lévanos a unhas baixadas. Despois nosotros, áreas que traballamos na carne, pois sí que está vivindo un momento bastante bo, aínda que isto nos está xerando tamén incremento de custos e incertezas, porque vemos uns mercados que están variando moito de semana en semana, uns cambios moi grandes. E na nova área que puxemos en marcha, que é a produción do queixo, a recuperación dun queixo tradicional, pois coa nosa produción tampouco podemos dar unha información moi fiable sobre o que afecta no consumo. Si que o entorno nos dice que baixa, e sobre todo se está notando na cesta da compra, pois unha ou todas estas subidas que estuvo habendo durante este tempo, e outra que agora mesmo a elevarse principalmente custes de enerxía, pois as carteiras das familias do día a día da compra sí que están acuciando unha selección no produto que compran, pois escollendo unha compra na que o ticket total pois seña máis baixo. Bueno, eu referente ao que podo falar, por exemplo, no tema de madeira tratada, que o que máis estamos traballando nós, o sector forestal, noto, bueno, ahora creo que vai empezar a clasificarse un pouco o que é a madeira de pino, non? Porque nós temos que estar comprando madeira de fora, porque a madeira daqui gallega ainda non ten o sello de calidad. Estáse traballando neso, esperemos que o fagan pronto e podamos consumir a madeira daqui nese tema. Sinceramente, non sei, traballo temos afortunadamente bastante. Non temos o que ten todo o mundo, o problema coa xente, que non hai xente para traballar. E despois no outro sector que toca un pouco, en plan afición, é o tema de manciñeiras. Teño unha finca plantada con tema de comazás para a sidra. Tamén é un sector que vai para arriba, que tamén necesita algunha axuda da administración, porque en concreto eu fixen a plantación, non tuve axuda ninguna. É un gasto enorme. Rentabilidade, porque a mellor algún interesa saber, e os números que teño feito é bastante máis rentable que o eucalipto, e que me perdonen os de Ence. Pero non todas as terras valen para as manciñeiras, nin todas valen para o eucalipto. Entón, non sei, así a grosso modo son as dúas experiencias que teño. Tamén vos falaba bueno, o Juanjo adiantaba un pouco que o consumidor neste momento se tira un pouco ao máis económico que atopa, non? Quizás, que che dicir aí, marcas blancas, quizás, non? No leite, pero está cambiando a forma de consumir os produtos, o perfil do consumidor.
dos produtos agroalimentarios ou se consume de máis calidad? Bueno, nos no que nos transmiten desde estudios de mercado e compañeiros que están máis metidos, sobre todo na venta directa, isto a día de hoxe o consumo está como moi polarizado. Unha xente que busca un produto dunha calidad moi diferenciada e despois a maioría da xente que busca pois un produto en un consumo máis económico. Sí que nestes momentos o que analizan, o que nos transmitiron, é que sí que se nota que os tickets medios de compra pois son máis baixos, debido pois a que a situación e as economías familiares acucian estes incrementos de custos. Unha familia que resposte combustible 3 veces ao mes, pois ten un incremento xa de 100 euros, é dicir, unha baixada nos seus ingresos causada polos custes do combustible. Entón, como eso, outras cousas que están afectando, entón, que no consumo do día a día sí que se notan de forma directa. E un pouco enlazando con isto, desde Prestes, que xa ten un prestixio na ADO, é suficiente? Son suficientes a conselleira falaba desa fortaleza das denominacións de orixe, pero neste mundo tan salvaje económicamente son suficientes? Bueno, as DOs son necesarias. Son mecanismos que se puxeron aí, que arrancaron nos anos 70 ou incluso antes, bueno, xa do 36 co viño xa empezou a haber tal, e están ben, fixéronse, bueno, non vamos a entrar porque se puxeron eses mecanismos en funcionar, foron necesarios, eran outra época e tal, lóxicamente están aí, teñen o seu prestixio, porque teñen unhas regulacións, teñen unhas cousas, entonces, pues bueno, dá unha confianza, hai un consumidor que é fiel ás DOs, lógicamente, porque son, lógicamente, si a publicidade, as cousas ben feitas, vai chegando ao oído do consumidor, o consumidor vai se quedando con esa copla, entonces as denominacións é algo positivo, algo necesario, algo que está aí, algo que hai que manter, lógicamente. Falábamos co campo galego que agora somos referente. As denominacións de orixe eu creo que tamén necesitaban que se foran adaptando un pouquiño máis ás épocas nas que estamos, si foran adaptándose aos cambios que se están producindo, pois posiblemente estaríamos alabándose un pouco máis. Eu creo que son necesarias. Desde Prestes aconsello que quen poida estar dentro dunha DO que esteña, pero eu, se arrancar un proxecto hoxe directamente, posiblemente intentaría facelos fora dunha DO. Non por nada, porque a DO acábate consumindo e acábate absorbendo, entonces ao final non fas marca, non estás, vas baixo o paraguas e realmente é difícil sacar a cabeza, pero lóxicamente é algo que tira polas empresas e é algo positivo. Mais, quizá, fora, porque é algo máis europeo e tal, en España, pois, eu creo que están un pouco de capa caída, pero en Europa realmente un comprador, unha persona que tal, pois, lógicamente, se vai Prestes, levas un San Simón da Costa, vaiche pedir San Simón da Costa, porque Prestes non conoce de nada, tes un sello, tes un tal, e vaiche a dicir, mándame este queixo. E se vas como Prestes simplemente, pues, non lle dices nada, ten que investigar, ten que empezar a traballar, é unha confianza, é máis rápido. Para arrancar e para tal, eu aconsello que se pode, que fagan os seus pequenos proxectos e que intenten arrancalo. A ver, a DO está sempre aí, sabes que tes que cumplir esas cousas, que tes que, se acatas eso, se tes tal, é un mecanismo que está aí e que podes botar man del se fas as cousas ben, cando queiras. Pero como satisfacción personal de proxecto de tal, eu creo que é máis interesante arrancar con algo innovador, distinto e adaptado ás tendencias do consumo de hoxe, que as DOs están un pouco obsoletas. Moi interesante a túa aportación. Bueno, eso, habrá quen pense o contrario, habrá quen tal, habrá quen a defenda, habrá quen non, pero, bueno, Podemos facer un foro co representantes, non presidentes vamos a entrar, das DOs, seguramente non. Desde logo son positivas as DOs, eu manteñas porque nós vivimos das DOs.
Sí, sí, sí. O 50 chegou a ser o 90 o 100% do que producíamos DOs. Hoxe mesmo facemos 50% de produtos con DO, que é moi alto, e 50% de produtos sin DO. E é moi difícil deslingarte dunha DO, tampouco é porque queiramos, o sea, temos un arraigo ao que donde salimos, o que somos, pois debemos a San Simón da Costa, lógicamente. Foron outras circunstancias, cambiaron os tempos, entonces, pois bueno, non, estamos falando do ano 91 e estamos no 2026 e non ten nada que ver. Moi ben. Non sei se na apicultura, en concreto, que é unha actividade, eu diría que artística, prácticamente, entre científica e artística, ainda que parezca o contrario, Sí, moi ben. botan en falta algo ou necesitarían quizás máis apoio local. Ahora que temos aquí o representante do campus, necesitaría darlle unha volta de apoio a un sector que vai para arriba, en realidad. Sí, é un sector que bueno, está en boga, cada vez están adherindo máis apicultores, máis xente moza, en contrario, pois, como anos anteriores. Falasme do campus, falei con Agustín, 5 minutos, xa me propuxo aí unhas cousiñas coas abellas meliponas e tal, pois claro que sempre é interesante ampliar coñecementos. Nos desde o noso traballo sempre intentamos pois innovar dentro do posible, conservando pois a tradición que conleva o noso traballo, eso está claro. Pero bueno, creo que dentro das administracións nós desde o minuto 1 estamos dentro dunha IXP, da IXP Mel de Galicia. Partimos con vantaxe, unha da IXP das máis importantes, a máis importante de España, porque que ten máis producción, a máis codiciada, creo eu, en canto a diversidade de meles, está moi ben posicionada, e creo que nos axuda bastante todo isto, incluso pois estamos dentro da artesanía alimentaria que comentaba antes María José, e todo isto nos axudou sempre, realmente para non chegar solamente con un produto, senón xa chegamos con algo detrás, unha confianza pois de moitos anos, e que para entrar, eu non digo un mercado, pois nos non exportamos, non temos produción fora, é unha produción pequena, limitada, que acabamos vendendo toda a maioría en Galicia, pero dentro do consumidor que temos aquí interno, pois valoran moito que esteñas dentro dunha IXP, sobre todo porque estamos falando dun produto que é totalmente cru, donde os procesos deben ser moi minuciosos, artísticos, como tú ben dices, pero bueno, que temos que ter uns manexos pois moi pulcros, e se temos algo, un aval por atrás, pois sempre hai, cada vez, falabas antes de tendencias, nos vemos que cada vez hai unha tendencia, sobre todo no consumo de mel, de coñecer como facemos as cousas, onde as facemos, de que maneira, e poder chegar a esa xente, conectar con ela, é moi importante. Que nos falte algo, seguro que sí. Moitas cousas que deberamos de saber ou poder interpretar para chegar mellor ao consumidor. Creo que estamos traballando ben. Na apicultura en xeral eu vin unha remuda pois dende que empecé eu fai 10 anos, pois que cambiou bastante como enfoca a xente, non só en cantidade, senón que están poñendo en valor a venta directa, poñendo en valor o seu produto, intentando entrar noutros mercados onde o que é a ganancia pode ser maior, non entrar en guerras de prezos, senón intentar valorizar o produto. Eso para mí é moi importante. Creo que o sector que eu coñezo, o apícola galego, está nese camiño. Moitas gracias. Un sector que está aínda un pouco por detrás nesa promoción, por exemplo, da sidra, non? Que está un pouco á cola do que foi a cerveza, evidentemente polo gran produtor que temos na Coruña, non? Sí. Como levan ustedes? Ou que obxectivos, que perspectivas teñen neste eido? Porque reconocemos que aquí non bebemos tanta sidra como cerveza. Como en Asturias. Como en Asturias. Aquí Venden a Asturias toda como as fabas? No, As fabas de Lourenza? A DO véndeselle a Estrella de Galicia para Mairó,
en Chantada. Sí. A ver, nós temos unha asociación, fixemos un grupo entre 12, vale? A mí gustaríame o valor añadido da mazá non só producir mazá para sidra, gustaríame que o valor añadido quedara aquí e non en Asturias. En Asturias quitan vermú, quitan aguardiente, quitan zumo, quitan 50 produtos da mazá que aquí non se quitan. Entonces, nós na asociación que temos, a ver, queríamos, pero claro, para empezar, facer unha fábrica para facer todo eso. Todo eso conleva moito dinerito e claro, habrá que contar tamén, mirar a inversión, se temos algunha axuda, non a temos, pero a mí gustaríame que quedara todo o valor añadido aquí, non solamente vender mazá. Vender mazá está ben, pero donde se lle quita realmente e donde se busca man de obra e todo é no proceso final, que non o estamos a facer. As mazas en crudo, en fresco, por así decirlo, como venden, por exemplo, Sí. os produtores do Bierzo, aquí se podería facer a un nivel de comercialización alto ou Pero ou mazá, mazá de consumo ou mazá de sidra? Mazá de consumo, e isto Mazá de preguntar. consumo temos algunha asociación que está facendo, sí. Sí, con variedades, non? Sí, ten variedades, temos, bueno, realmente nos empezamos aquí foi pola idea que nos deu o ingeniero agrónomo Francisco Otero. Estamos coas directrices que nos manda ele, o que estamos facendo todos. E a verdade, de momento, está nos indo de maravilla. Mazá de consumo, bueno, é un mercado que hai que ir abrindo tamén, pero para abrilo hai que producir e hai que ter unha oferta. É igual que para a mazá da sidra. Non podemos decir a Estrella Galicia que lle damos 300 toneladas se temos 20. Entonces, hai que tratar de cumplir co que se ofrece. Digo porque o común dos consumidores, cando vamos aos lineais ou a unha froitería, non preguntamos se as mazás son de Chantada ou son de Pontevedra. Collemos as Golden ou a Reineta de Bierzo, que, bueno, a Pardilla ou o que sea, pero nunca, polo menos a mí non se me ocurre pedir, oye, tes unhas mazás aquí da terra de Chantada, que ao mellor son excelentes. Ou da terra de Lugo. Ou da terra de Lugo. Pero, vale, hai outro tema. Ou de Viveiro, quero dicir. Vamos, concretamente son de Rouparo, seña que non. Se se pon nun lineal, nun supermercado, esta mazá brillante, bonita, guapa, uniforme, e ao lado poñemos unha que collemos nas miñas manciñeiras, que son irregulares, cal se vai comprar? A guapa. Non se compra outra. Eso témolo experimentado. E a outra é mazá que non ten tratamento, que non foi sulfatada, que non foi... Entonces, aí hai un algo que non é fácil de solucionar. E podemos ver nun lineal tranquilamente. Poñemos mazá desta, que se colle do árbol, unha é máis grande, outra máis pequena, unha ten unha pinta tal, e poñemos esas todas bonitas e nos vamos a las guapas. Xa, queda moito camiño por andar. Moito. Pois iba a preguntar tamén a Juanjo, que supoño que el na queixería ten unha orientación casi gourmet, non? Por así decirlo, non? A recuperar un produto local, pero teríamos máis cabida en mercados máis grandes ou se necesitaría outras producións, evidentemente? Vamos a ver, nós temos unha produción a día de hoxe pequena, así que temos capacidade para producir moito máis, xa que a produción nosa propia de leite, que é a nosa intención, fabricar sempre con un leite noso, ordeñado directo para a queixería, pois permitiríanos facer moito máis. Non é que seña unha produción gourmet, nós, bueno, volvendo ao tema das DOs,
fixemos un estudio de si meternos nunha DO só poderíamos entrar en Tetilla, que é a única que colle todo o ámbito da Comunidade de Galicia. Fixemos tamén para mirar para entrar nunha DO, ubicar a queixería na zona de San Simón. O que pasa é que nos obligaba a desplazar produto e ao final a unha das cousas que comentaba, que era que quedas pois encasillado nas condicións que ten que cumplir a DO á hora de facer o que faz. E despois, bueno, por cuidar o territorio, que para min é importante, cuidar de onde somos e de onde vimos, pois decidimos facer o que estamos facendo, que é recuperar a receta que se facía ali no Valle. De feito, señoras que colaboraron desde o ano 20 con nós, que xa non están, pois foron que nos dixeron como facían, como trataban o leite, como ordeñaban, como muxían, e queremos recuperar ese produto. Ese produto, como ben dicía Rubén, faiche ser diferenciado. Sí que costa moito máis posicionarse no mercado. Aínda que poidas ir con un precio de venta máis elevado, é moito máis difícil dalo a conocer, presentalo, enseñalo e que alguén sepa o que faz, que cando vas dentro dunha DO, porque dentro dunha DO vas facer un produto que está encasillado, que vai ter unha determinada forma, unha determinada composición, aínda que hai pequenas variacións dentro dos produtores, e xa ábreche un mercado porque vas detrás dese nome. Nós buscamos sí que facer un produto diferenciado, que se valore o tradicional, que se valore, estamos traballando para estar dentro da artesanía alimentaria, que se valore para estar dentro do produto cuidado, controlar desde o inicio hasta o final, posiblemente o segmento de cliente sí que seña ese cliente que busca, que non mira só o precio, que na mazá tamén debería ser, que busca sabor, que busca que non leve tratamentos, que busca outras cousas distintas. Nós producimos todo con leite cruda, tamén é algo que está, eu creo que de forma bastante que ten un crecimento grande no consumidor, que era algo que estaba un pouco pois non sei como dicilo, pero sí que mal visto, e todo o queixo, prácticamente todo o que se fixo durante moitos anos foi de leite pasteurizada. Sí que as condicións higiénico-sanitarias que había tampouco permitían, ao mellor en moitos casos, pero no noso caso pois buscamos eso, un produto diferente, un produto que recupere unha tradición, que recupere un entorno e que poña en valor todo o que se fai no campo. Lles quería lanzar unha pregunta aos catro, porque, bueno, ya fixen a unha persona nunha gandeiría, un pouco ao fío das tendencias que temos agora mundiais dos que empezan a mandar, os que mandaban antes, non? Ahora vemos que Galicia está sacando a cabeza, por exemplo, no sector lácteo, e en cambio en Holanda están prácticamente reducindo o sector lácteo, incluso en Dinamarca lles están hasta pagando para que deixen de producir ou que o fagan de outra maneira, non? Entonces eu lle preguntaba a un produtor e me decía, mira, eu quixera producir moito. Por exemplo, aquí temos unha gran empresa que creo que é Inleite, se non me corregirán, que está mandando casi todo para China, o sea, colle gran parte do seu produto lácteo, o embarca, non sei se me dixo na Coruña ou en outro porto, e o manda para China. Pero tampouco sei se iso é a nosa vocación. Creo que polo que xa intuíndo as vosas intervencións aquí, pois non é ese o camiño no que podemos destacar, pero quería preguntárvolo un pouco que nos dixerades a quen admirades dentro do sector agroalimentario. Si tuerades que poñer un tal, a mí me gustaría ser o Amancio dos chourizos, por exemplo, ou non, eu quixera ser Inleite e forrarme a comprar leite e mandalo a bo precio para China, que teñen necesidade os chinos. Non sei. O señor de Vilalba. A ver, no noso sector, como referencia,
tes que ter a xente que está facendo as cousas ben, que leva moito tempo no sector, que sigue no sector, que sigue traballando e vivindo del. Simplemente, eu creo que ese é o noso referente e baixo a nosa humilde tal é o que nos aspiramos, a seguir vivindo desto durante anos, intentar vivir, lógicamente, como calquer persona, o mellor que se poda, e bueno, seguir facendo máis ou menos o que estamos facendo ahora mismo, porque durante 30 anos pois, non foi mal de todo. Había unha cousa que había... eu creo que o problema ahora mismo, fora do que tal, falaba con un cliente alemán que ten posibilidades de compra, que tal. O que pasa ca sociedade é o desencanto que hai en general. É un desencanto con todo. Entonces, Alemania, por exemplo, está parándose ou Europa, pero non por nada, porque hai xente que pode facer proxectos, que está generando, que tal, pero hai un desencanto general na sociedade por todo o cúmulo de cousas que se están producindo e que tal. Non vamos a entrar neso, pero bueno, o que temos que facer é seguir facendo o que estamos facendo hasta ahora, que eu creo que tal, no noso sector, o sector lácteo, sabemos que temos materia prima, temos que intentar cuidala, podemos ser fortes, podemos seguir facendo cousas, podemos seguir crecendo e evolucionando, porque eu creo que hai moito por facer. No sector lácteo, sobre todo. Noutros sectores desconoce, pero no lácteo temos unha cousa que é materia prima, que ojalá siga moitos anos, sigamos tendo, intentar mimala. Hai que entender os gandeiros e todo, que a coyuntura europea é a que hai, ojalá señan resilientes suficientes para poder seguir adiante, para seguir estando aí, porque é moi importante que sigan estando aí, ojalá sigan tal, e nós, pois, temos que intentar, tanto os grandes, que nós, ao final, somos pulguites, temos que intentar ir apoiándoos e facendo cousas co que eles nos ofrecen. Os que non somos produtores tamén, os que compramos os nosos ganaderos e traballamos con eles. E despois, as estrategias empresariales, pois, bueno, eu creo que vivimos ahora mismo un momento convulso e tal, pero hai que seguir evolucionando e se non se poden facer macros proxectos, pois microproxectos pequeniños ou tal, falando das tendencias que hai de consumo ahora mismo, as de hoxe, o gran inconveniente que teño é que hai é que o consumidor busca outras cousas. Estamos falando de que en 5 anos as cociñas non vai haber cociña, os constructores non van a facer cociñas para a xente, o sea, entonces claro, témonos que ir adaptando e ir facendo cousas para que o consumidor siga consumindo, siga levando o produto á casa e siga téndonos nas súas mesas. Ese é o noso traballo. As tendencias están cambiando e o mundo está cambiando moitísimo, moito máis do que nos parece. Incluso que non logramos saber o que está cambiando realmente. Sí, é verdad que Hasta cando, pero... o presidente de Mercadona dixo que iban a desaparecer as cociñas e iban a comprar ali. Bueno, el arrimaba a súa escola, pero, bueno, tamén están desaparecendo as bañeras en favor dos platos de duchas. Vamos todos á presa, eso é máis vellos, por iso tamén. O señor de Mercadona, por triste que resulte, é un tío bastante visionario. Non fixo nada que tal, as súas tiendas, veunas en Francia cando foi alá, dixo, hostia, que cómodo isto, chegan aquí, aparcan, suben, compran. El non inventou nada ni nada, pero realmente, eu, por exemplo, isto é unha anécdota, eu estuve en Madrid fai 2 semanas e entrei nun Mercadona, por exemplo, che gusta a cotilla tal, entramos e estaba tomando o café todo o servicio de basuras de Getafe, sabes? 25 personas. E decía a caixeira, hostia, 25... Sí, esto no es nada. Después viene la policía, después vienen los taxistas, después viene tal... hostia, cuidado, porque eu penso que un menudo día, tal como conocemos hoxe, dentro de 5 anos non vai existir. E o café, e o que se... O sea,
o cambio é moito máis profundo do que tal. Outra cousa é que, bueno, hai que buscar un nicho de mercado nas nosas empresas, pois, pero o cambio é brutal. E o señor Mercadona, pois, vai 3 puntos por adiante. E se non que yo pregunten a Nino de Bama, por exemplo, que está aí, desde que, por exemplo, con Arzúa Ulloa, que é un ADO, desde que Bama, Bama, ou antes ou tal, desde que Mercadona puxo Arzúa Ulloa en todo España, en todos os lados e tal, detrás deso é un ADO que está crecendo muchísimo, non? Pero hai que buscar sempre a parte de atrás, non é todo... Claro, o señor Mercadona ten un poder moi grande e as tendencias e o que tal arrastran e todos arrastranse por tendencias e por tal. Oye, É o que hai. eu che dou as gracias por contestar así, porque eu lancei a pregunta para picarvos un pouco, pero... Perfecto. Aquí hai moitos máis que poden opinar. Moi ben. Pero sí, eu iba a decir que a min me asusta un pouco que nos grandes superficies estén desaparecendo as peixerías e estén poñendo os bares para comer ali. Parece que nos vamos a quedar sin peixerías e restaurantes e vamos a ir a comer. Hai a outra parte que está buscando o seu nicho de mercado, apartándose do señor Mercado no DX, que, bueno, pero o global e o tal, pois, sabes, son tendencias, arrastran tanto, a potencia é tan grande que ou vas na onda que ahora é increíble, e os cambios son tan grandes, o sea, en 3 anos era os cambios que vivimos nos en 20 anos, claro. Pois ao mellor iremos aos liñais a socializar e compartir cos veciños, mira, este mel ou cal che parece mellor, este de Brez, de Carqueixa ou este de eucalipto, non? Que cal é a túa visión? A ver, claro, eu para iso son... Intento ser máis romántico dentro da palabra, vale? Hai que selo, senón... Sí, hai que selo. Xa falei antes, o noso é unha produción moi pequena, entón, claro, non... Eu entendo totalmente, entendo. E sei, vese, é algo, un cambio sociolóxico que é profundo e sigue, e vai sin impoñer. Que pasa? Que eu creo que tamén hai un sector, pois, que ten cabida no que falaba eu antes. A túa pregunta creo que viña por a quen admiramos, non? Sí. Eu iba un pouco máis a que me motive, non? Unha persoa... eu a mí motivoume, pois, meu pai, despois de 30 anos que deixei que tiñan colmeas, 30 anos despois comecei eu. E motivou un pouquiño eso, que me deixara de ter na casa, e, bueno, pois, sempre tiñamos ese tema da mel, da apicultura, e queríamos, bueno, deixounos ese pouso. Eu creo que se seguimos facendo, eu, co meu romanticismo, que seña válido ou non, pero, bueno, que deixar ese pouso tamén non para outros, para que siga continuando este traballo. Eu, claro, non me iría máis a esas grandes cantidades de poder entrar en Mercadona, non podo soñar con iso, pero sí que me gustaría, pois, chegar a esa xente que realmente está buscando ese tipo de produto. Que nos chega a conectar con nós, con pequenos produtores, e que a xente tamén mude un pouquiño esa forma de pensar. Oxe, eu sei, vivimos a 2X ou a 3X. Creo que vamos todos, chegamos ao Mercadona, claro, todo é super fácil, deixanos aparcar, compramos todo, chegamos á casa e xa podemos facer a seguinte cousa que temos. Eu creo que isto de chegar, intentar saber que estamos comendo, que poñemos na mesa, de onde ven, como fan, ten fertilizantes, ten non, ten que tratamentos, pois, bueno, eso eu creo que é unha maneira de vivir, de integrarnos outra vez, de voltar a cousas que vamos a perder con estos cambios. Eu non sei se a miña filla, teño unha filla pequena, non sei se vai a ver o peixe nunha pescadería así ou vai a ver nos blister que aparecen agora en Mercadona, claro. Ou vai ter cociña. Pero, bueno, se eu podo deixar ese pouso de que poida ela seguir, mira, pois había esta maneira de facer, pois, bueno, bo será. Bueno, seguindo a orde un pouco porque, a ver, Juanjo, que supoño que todo isto o coñeceredes, pero Juanjo é unha persona que apostou por ir a volumen, a grande, porque ele ten unha explotación grande, comprou outra máis, ti moves cantidad.
vas a volumen. En que te fixas ti ou que proxectos tes? Ou por onde crees que isto debería ir? Convivir os pequenos cos grandes ou... Sí, no, eu creo que, bueno, eso é imprescindible. Eu creo, como dixen antes, Xa viaxaches a China? Porque ti viaxes. a China non. eh, hai o consumo polarízase, non? Entón, nós tamén co queixo vimos que hai unha xente que escolle moito o que come, como come, de onde ven, xente que se preocupa polo que está consumindo, tendas de barrio, tendas pequenas están crecendo, hai moita tenda cada vez máis especializada, e sí que hai un consumidor que se preocupa por eso. O mellor non durante toda a semana, que ten que comer casi andando, sin parar, ou mentres vai no transporte, pero sí que cando ten un momento busca algo diferenciado. No tema do leite, home, España, que somos deficitarios, moi deficitarios, é unha pena que teñamos que nos coste tanto e nos preocupe tanto exportar cando aínda non cubrimos as nosas necesidades, non? E que nos estando invadindo produto de fora de menor calidad e sin ao mellor non digamos controles, porque o que ven de Europa evidentemente deberá ter, pero con uns prezos que son abusivos e reventan o mercado. Entonces, nós aquí o que debemos é promocionar o que facemos. A marca Galicia vende fora, vende a nivel nacional, promocionar o que facemos, cuidar a calidade do que facemos e que o consumidor seña dentro da súa capacidade adquisitiva, pois seña coñecedor do que está comprando, que na maioría dos casos a xente non sabe o que está comprando. Por exemplo, falouse daqui dunha área, dunha distribución, e durante estes épocas no que o precio do leite estaba alto, pois algunhas delas, todos os iogures que estaban envasando era de Europa, pero nada de leite procedente de España. Entonces, ao final, claro, así poden competir no lineal, poñendo uns precios, pero o que están facendo é tumbando o tecido propio. É que a industria, por exemplo, ahora mesmo, a baixada que nos mete, é que vai haber moitas ganaderías que se vai a pasar moi mal polas condicións económicas, pois eu creo que é tirarse tiros aos pés, que non van permitir avanzar. Se pechan explotacións, perdemos capacidade productiva. E deso é o que se debería cuidar máis. A visión é moi cortoplacista, é facer que a xente vexa o que está comprando, cuidar a artesanía, cuidar todo o que se fai con mimo, é a forma de que se fixo sempre, é como se pode facer. Non sei, ao mellor me lío un pouco, pero vexo eso, que hai que intentar cubrir as necesidades do que quere un produto diferente e, polo outro lado, o que faigamos tamén explicar como o facemos. Que non nos invadan produtos de fora, nin nos rompan o mercado, nin a produción propia por entrar produtos sin control de precio ou de calidades. Un pouco, bueno, eu lo lanzaba tamén, pois, porque hai certos proxectos e marcas, podemos decir incluso, que están un pouco á marxe do que sucede nos mercados, que lograron unha permanencia estable nos mercados porque teñen un prestixio, teñen unha traxectoria, non lles preocupa tanto que baixe ou suba o mercado, non? É algo que dan por feito que vai a suceder e o levan desa maneira, non? Pero entendo que polo que estás contando o sector lácteo sigo acusando, o galego sigo acusando moito, non? Lugo produce moito leite a volumen, non? Leite só. Sempre, por eso falábamos, é un pouco motivo deste foro é a transformación, non, do leite en produtos de maior valor engadido e un pouco máis illados do que suceda nos mercados. Por iso vos lanzaba a pregunta e agradezo as vosas respostas. Pero tamén quixera a súa opinión, a vosa experiencia tamén, non? Pouca, pouca. O respecto a... Si chegamos hasta aquí, non? Si, respecto ao futuro que pode ter... Vostede en quen se fixou? En que me fixei eu realmente... Ou que foi aprendendo? Realmente que lle valeu de verdad, non o que lle contar? Para poñer o que a súa explotación, que ten unha versión forestal, unha explotación forestal que, bueno, xa nos contou o problema do pino, que non vamos a volver sobre él, porque... No, eso estáse fomentando e vai ir para arriba, afortunadamente.
Sí. vale? Porque é unha pena que teñamos que estar comprando madeira en Finlandia, en Polonia, en Suecia, tendo aquí. Pero é que aquí non se cuida a madeira. Plántase e aí queda, non se poda, non se... Entonces, eso pouco a pouco ten que ir para diante. E no tema das mazás, bueno, foi moi fácil, eu tiña que buscar unha solución para a jubilación, porque como autónomo tararí. Entonces, collín e puxen... Preguntei, estuve con este señor, con Paco Otero, el xa leva moitos anos, pero con mazá de mesa. Dixo, vamos a arriesgar. Claro, a zona non é boa polas xeadas, que é unha zona de bastante xeada, non? Dixo, vamos ir con unha variedade asturiana que retrasa máis a floración e ao mellor hai suerte tal. Arriesgamos, bueno, e arriesguei e de momento saliu ben. Cal é a ilusión que me queda a min iso de facer o valor añadido? O valor añadido é unha pena, porque a máis hai alguén que me dice, e se planto moitas, despois habrá salida, habrá venta e tal. Venta hai, que non haxa problema, porque os asturianos non dan producido, están comprando de fora. Os vascos igual. Aquí a Estrella Galicia absorbe xa máis do 50% da produción que hai aquí. Entonces, venta hai, garantizada. E se aquí facemos o que é o valor añadido da mazá, damos traballo, abrimos abanicos, non lle vexo problema. Hai que arriesgar, en todos os negocios hai que arriesgar. Arriesgar e traballar, claro. Pois o terei moi en conta, porque vostede disposto xa a uns anos a arriscar, pois está ben. Sí, no, bueno, a ver. Os Por exemplo, novos deberían arriscarse máis e ir ao banco a no, pedir os cartos. pero que van en plan... Ou van pouco, van en plan teñen pouca cómodo, gana, non? En plan cómodo, claro, é que oportunidades eu creo que hai moitas, neste campo, non... Eu estou falando con un amigo e dixen, oye, e se puño aí unha explotación con polo de campero, aí, aproveito que abono as manciñeiras e máis serán má erva. Fame todo. Vale. Dixo, canta extensión tes? Teño 2 hectáreas. Tiñas que ter 4 hectáreas para poñer a nave e buscar un matrimonio que cuidara todo. Claro. Donde está o matrimonio? Donde está? Claro, porque eu non vou ir allí porque non podo. Teño outras Falta cousas. de man de obra, por exemplo. Pero bueno, eso está aí. Calquera que diga, oye, eu teño aquí 4 hectáreas, vou plantar maciñeiras, pero como complemento poño unha granxa aí de pitos campeiros. Eso é rentable, pero hai que arriesgar e hai que traballar. Vos estades no campo, non sei se estades de acordo con eso, Sí, pero... totalmente certo. Eso nos levaría xa ao problema de que quere facer a xente se ve realmente atractivo o sector agroalimentario. E venta de mazá, simplemente venta de mazá. Os asturianos están importando mazá de Polonia, de Francia, de Rumanía. Xa temos aquí, para que van 3 de fora. Porque solamente o transporte, o coste do transporte vai nivelando un pouco o precio que poden dar aquí. E, sin embargo, me estou acordando agora, podemos fajalo aquí se quere, me estou acordando agora de que fai anos algunha xente tivo iniciativas aí cara Láncara, Sarria, de poñer grandes extensións de maciñeiras. Si, da Golden. Da Golden. Que fracasou. E fracasou. Sí. O sea, por iso é importante ir da man de quen sabe dos científicos tamén, claro. Nosotros ahora somos 12 nesta asociación. Estamos de orden de media, de 300 toneladas. Un ano con outro. Pero, sin embargo, están na estrada, xa nos levan anos de ventaxa a nos, e aí están, xa fabrican eles a sidra na estrada. O seña que non lle deixo... Que é cuestión de poñer un lagar, vamos, que non é máis... Sí. Non lle deixo problema ningún. Hai que ter
gana de traballar. Preguntabas antes, Sí. eu non che contestei á pregunta de en que nos inspiráramos. Pois eu na ganadería, que, bueno, é unha anécdota, pero contei algunha vez. Do Barbeiro. No, foi a volumen, foi por un artículo que lín no ano 95 sobre produtores americanos que bueno, eran visionarios a nivel do crecimento de población, a necesidade de alimento. Entonces, eles, bueno, xa estaban crecendo moito, xe son un grupo grandísimo, e vían que a produción do sector primario iba a ser necesaria. Era, bueno, un artículo largo e moi ben baseado, e que decía que producir alimento iba a ser sempre viable e co paso dos anos iba a incrementar o retorno económico. É algo que está pasando, que todo está aumentando moito de valor. Vémolo na carne, vémolo no leite, vémolo en todos os produtos, que, aínda que a distribución apreta todo o que pode, pois sí que producir é rentable porque é necesario. E como está cada vez máis deslocalizado, pois é imprescindible. Despois no do queixo foi máis unha parte romántica e unha parte idealista que é eso. Moi E ben. tamén por o apego que temos. Bueno, o da carne témolo previsto para a seguinte, temos aquí a testemunha dunha gandeira de carne, pero é verdad que contrasta un pouco que os produtores de carne vayan a menos, ¿no? Que se estén xubilando e que non teñan relevo e que os prezos que se están pagando agora pola carne galega están absolutamente de récord. O sea, unha situación curiosa, ¿no? O campo Cando menos. o campo parece que está denostado, co ben que vivimos e co ben que estamos, pero a xente non quere arraigarse. Parece que a única oportunidade de vida é marchar e buscar outros sitios para vivir, cando eu creo que o sector primario no campo, coas condicións que estamos hoxe, é o mellor lugar para estar. Moi ben. Bueno, pois quedámonos con eso de arriscar. Ao mellor tiñamos que subir ao señor financiero aquí que de risco sabe un montón, sabe un pouco, e que nos dera unha lección magistral. Pero bueno, vámoslo deixar aquí, se lles parece, tomámonos un café para seguir nesta hora que é boa, para un cafetiño e continuamos. Moitas gracias aos 4 por estar aquí. Bueno, gracias por continuar con nosotros. Vamos a continuar la jornada y ahora tenemos la conferencia de Hugo Criado, que nos va a hablar sobre o sector primario o primeiro sector. Hugo Criado es un gran community manager del sector lucense y gallego en general. Él es el fundador de la consultora Medrar Smart Solutions. Es licenciado en veterinaria, como ustedes saben, y también Master en Business Administration, especializado en Administración y Gestión de Empresas, que cursó en la European Business Factory. Bueno, posee varias certificaciones profesionales en este campo, sobre las que no voy a abundar. Le voy a dejar paso ya para que nos hable del primer sector. Gracias, Hugo, cuando quieras. Pues hola a todos y gracias por tus palabras. A mayores de ese breve currículum, añadir, y no está por aquí Javier ni Michael, bueno, Javier sí que está. Yo soy, aparte del veterinario, mitad de mi familia es de Xermade, de Roupar, con lo cual ahí me quedo con las palabras. Digo, yo ahora ya entiendo también por qué soy así, ou por que son así. Falabas tú do valor añadido, o que decía tamén Michael, a mitad de outra familia de Villalba, a parte de campo. Michael non falou de rural, falou de campo. E tú falache de valor añadido, co cual, nese currículum pequeno académico, gustaríame tamén que quedara constancia de Xermade de Villalba, e tamén aposto polo que vos dicíades. Entonces, xa con este preámbulo, moitos me conocedes, e de feito,
pois gústame, ou como me presentaba, son o CEO e fundador de Medrar, pero tamén me gusta que me conozcades por parte do ecosistema do sector agroalimentario. Para min, aínda que miña muller, os que conocedes igual máis de música, sempre me di, onde vas hoy? Ten un evento. E dice, pero tú pareces Iván Ferreiro nos festivales, estás en todos os festivales. Pois sí, a verdade é que últimamente nos toca pois, levar a voz cantante, moderar algunha mesa. Creo que non é o nosa labor, pero tamén a facemos con gusto de poder ir enhebrando o ecosistema, poder axudar a todos a comunicarnos, a colaborar. Falamos ora no café da importancia de que un sector como primario, que hoxe pois, comentaremos, é un sector que ten moitas dimensións, co cual é moi difícil que se resolvan nunha sola capa. Para nós, como Medrar, liderar ou axudar nese liderazgo a hora de crear ecosistema, de buscar solucións, de que todos traballemos xuntos, esa é a nosa labor. Por iso, quizá, nos avisen ou nos chamen para falar máis veces. E como dicía antes, a quen te queres parecer? Non? De preguntaron os anteriores ponentes. Eu quedeime con esa boa pregunta. Pois eu quero me parecer ao meu abuelo. Porque o meu abuelo foi o que me enseñou e sempre dicía, Hugo, non viva nadie engañado. Galicia é ganadería, pesca e forestal. Sempre mo dixo. E despois comentareivos porque indaguei acerca desa expresión e de onde viña. Pero bueno, hoxe para entrar xa en materia, pois quería que cando me pediron o título, para min, o sector primario, a veces a parte primaria témola aí metido a nivel taxonómico que é como máis baixo. Deberíamos chamarlle o primeiro sector. É de onde nace todo. E nós aquí en Galicia, especial en Lugo, pois deberíamos entendelo que é o noso primeiro sector do que despois nace todo, do que despois se move a economía da provincia, do que despois se move o territorio, do que despois sale incluso a nosa forma de ser. Todos os que estamos aquí estamos condicionados, seguro, en maior ou menor grado, polo sector primario, o primeiro sector, co cual creo que deberíamos ter, pena que non este a conselleira, pero seguirei insistindo, temos que incluso cambiar a forma na que nos vemos en interno e na que contamos hacia fora. Por iso un evento como este, que dou as gracias ao Progreso e Sabadell, é importantísimo que el Progreso, os medios de comunicación, está tamén a xente de Bacapinta, Manel, dar ese cambio. Estes son eventos que fai uns anos sería imposible estar aquí. Serían o do industrial, serían da automoción, serían de outros sectores. E resulta que ahora o agroalimentario reúne aquí a 100 personas nun evento un día pola mañá como merecía. Gandeiros, viticultores, profesores, medios de comunicación, industriales, todos na mesma sala falando do mismo. Co cual, para min, dá esa impresión, non? Ou polo menos desde aquí arriba, que estamos tendo en cuenta todos que sí que somos pois ese primeiro sector. E por aí irá a miña charla hoxe. A partir de aí, pois por que estamos aquí? Nós somos unha consultora de innovación, para os que non nos conocedes, ese é un cuadro que temos posto en Medrar, pois que viñestes algunha vez, e como vedes hai exemplos de que nós tamén pois temos o que é o modelo gallego pois moi enraizado. Isto aquí está referenciado a sostenibilidade, a ciencia, a tecnología, a medio ambiente. Hai moitos valores que fomos eligindo a xente de Medrar aquí, pero isto é o que despois, tendo este tipo de mirada, o que conseguimos. Aquí hai proxectos europeos, nacionales, regionales, e todos centrados no agroalimentario. Co cual, que quere dicir? Que podemos competir sendo humildes e sendo de Galicia, podemos chegar a este nivel? Sí. Moitos proxectos son de empresas que estades aquí sentadas. Entón, é un poquinho que nós, traballando cun modelo de innovación aberta, donde nos basamos, apoyámonos en clústers, na Confederación, na Cámara, na Asociación de Empresarios de Villalba, todo isto que nós fomos facendo creouse gracias a traballar nun modelo de innovación aberta, no que é na universidade, que está aquí Agustín, no que é as administracións públicas, no que as empresas, no que as denominacións de origen, todos colaboramos. Eso foi o que permiteu en tan poucos anos que Medrar, pois aquí hai uns cuantos proxectos, pero, bueno, é moitos que non entran na imagen. Entón, de aí quería un pouquiño contextualizar por que estamos aquí. Non é só a parte comunicativa, senón a parte de traballar en modelos de innovación aberta. E que me pedía, non? Cando eu lín o programa, logo, la despensa de Galicia, creo que pon. E así somos máis que unha despensa. Normalmente a despensa é casi un almacén, non? Donde tes aí produtos que alguén colle, o cociñeiro colle, e pon en valor. Ou cando hai un almacén, pois logo hai unha logística, hai unha distribución e hai unha puesta en consumo. E se non nos temos que considerar a despensa, nos temos que considerar algo máis. Poderíamos ser algo máis que unha despensa?
Un pouco o que quería ver hoxe con vos é que creo que xa se falou na primeira mesa. Temos calidad, temos produtos, temos comercialización, pero creo que deberíamos, a nivel de entender o que somos, tamén saber discernir. Esta imagen, a imagen que volve ao que me dixo o meu abuelo, xa Castelao, no seu día, pois falaba de que a riqueza de Galicia era a vaca, o peixe e o árbol. Poderíamos meter a flor, como decía a flor, a forestal, a carne, a leite, todo o que os subsectores que estamos vendo, pero xa no seu día Castelao, pois falaba de que esas eran as verdadeiras riquezas, e aquela imagen de que muxían os de fora, pois creo que a estamos rompendo. Que pasa? Ora xa non é que a nosa leite vai a Madrid. Ora que vayan os de Madrid, transformala a Galicia. Porque moito do que se aumentou os índices que marcaba a estrategia do sector lácteo, por facer foco solo no sector lácteo, falaban de intentar chegar ao 75% de transformación, moito está feito en industrias que non teño nada contra elas, que moitas son clientes, pero que veu tecnología e industrias de fora a situarse en Galicia. Entonces, así entenino. Ojo que, igual que antes criticábamos que a nosa leite iba en crudo a Madrid, agora está vindo as tecnologías, pois de Valladolid, empresas, Inlate, que se poñen en Galicia, porque saben que a nosa materia prima é increíble. Co cual tamén unha reflexión que vos quería poñer aquí. A ver se non se nos vai dar a volta isto, que non vai para Madrid, que veñen os de Madrid aquí a aproveitarse, ou non é unha parte negativa, pero sí que a poñer os nosos recursos en valor, como decía Javier, dentro das cadenas. A partir de aquí, pedíanme tamén falar de números. E digo, ostra, pero se eu de números nunca non teño nin idea. Eu sempre falo do que hai detrás dos números, do intangible, do que non vemos. Entonces, tamén quería contextualizarvos, non? Desa importancia, pero falábamos no café. O noso sector ten moitas capas, moitas dimensións. Falábamos aí con Olga, como hai problemas que están nunha ganadería, igual o seu maior problema é a vivienda dos empleados. Iso non é unha capa que este ao lado do industrial, nin ao lado do agronómico, nin da genética, nin de que poda solucionar un veterinario, nin siquiera a Conselleira de Medio Rural, porque non está na súa capa. Co cual, moitos destes da importancia do sector están tantos niveles que necesitamos estar como nesta sala ou crear ese tipo de modelos onde se permita ver nivel a nivel onde está o problema e onde está a solución máis cercana. E repito, se a mí un gandeiro, cliente meu, me dice que non ten vivienda para os seus empleados, eu como veterinario non lle podo solucionar ese problema. Estou moi lonxe da capa que o soluciona. Sin embargo, un modelo de innovación aberta onde todos os eslabós están representados, seguramente a universidade teña proxectos para retos demográficos onde podan intentar solucionalo. Entón, é un pouquiño o exemplo que vos quero poñer de que esa importancia, se só la levamos a unha destas capas, eu mesmo estaría fallando nesta charla. Cal da importancia do sector? A facturación. A facturación é na parte industrial de venta. Podríamos falar de cultura, de territorio, de paisaxe, de soberanía alimentaria. Canto vale ter produtos cando outros nos teñen? En que número mide eso? O PIB, o TIR, o BAN, bueno, está aí, non sei se está Roberto, eu non sei eses números. Ahora sei que se non hai para comer, hai un problema. Decía Juanjo, esos americanos sabían que hai que alimentar a máis bocas. Co cual, nós temos que ter en cuenta que esas bocas que hai que alimentar, que poden levar de Galicia, que valor lles podemos ofrecer. Co cual deberíamos, ou entre todos, a min gústame, en Medrar facemos moito eso, intentar separar as dimensións dos problemas. Hai problemas que están na capa agronómica, hai problemas que están na parte genética dos animales, hai problemas que están na parte máis de mercados. Como vou eu axudarlle a Juanjo, un veterinario clínico, a como fluctúan o precio da mantequilla nos mercados holandeses? Pero está a xente de ADE aquí en Lugo deseando axudar ao sector. Entón, que falta? Poñernos de acordo? Falta crear un ente multidepartamental que poda solucionar os problemas na capa que lle corresponde? Pois igual é eso. Falábamos do modelo irlandés. Os que conocedes Irlanda, que é un dos referentes na produción, eles tamén traballan moito en pastoreo, teñen outro modelo, pero son referentes nas exportacións, en vivir genial, iba a dicir outra expresión máis negativa, vivir moi ben do sector. Que teñen? Que o centro, que lle chaman Teagas, eles pronuncian Chagas, é como se estuvera xunto. E os que conocedes a administración, entenderedesme. Teñen xunto o Agacal, Agader, Industrias, Experiencias de Galicia, as DOPs, os veterinarios, os asesores, a universidade,
e Hacienda. Están todos na mesma entidade. Co cual, estes problemas multicapa solucionanse nun único sitio. É algo que, se a min cando me preguntan que cambiarías en medio rural, que cambiarías en Galicia, empezaría por dentro. Porque temos que ter entes que sean capaces de solucionar nun único ente todas estas problemáticas. Co cual, ante a pregunta que me facía desde o Progreso, Hugo habla de números. Daría algúns, pero eu me gustaríame falar de dimensións. O número solo fala da dimensión de venta ou de valor, pero non diría nada das outras facetas que seguramente alguén podría aportar moito máis que a min, na parte incluso que non puxen aí cultural, a nivel de emprego, a nivel de conservación da paisaxe, a nivel de incendios, todo eso como se podría poñer un valor. Pois seguro que hai xente que o dá feito, estudios sociológicos, estudios históricos, estudios culturais, ou que encima, se analizáramos, seguro que están feitos. Pero está en algún estudio que terá a Universidade de Santiago, pois nun paper posto pois nun estudio científico. E os gandeiros, as gandeiras, os viticultores, sin ter ese acceso a ese conocimiento. Co cual, creo que deberíamos, incluso eu mismo, cando fale ou Óscar, dicir, números, que números? Vamos falar de valores, vamos falar de capas, vamos falar de dimensións do problema ou da virtud. Entonces, sí que, por quedar ben co Progreso, que non quero que me volvan a chamar, vamos falar de algún número. Aquí quedamos moi mal, porque a facturación, claro, cando miramos isto, o primario solo factura 3.600 millóns e o auto, pois 14.600. Pois sí, ao final non éramos tan grande sector. Mentira, porque o primario temos que meter a alimentación e provedores, co cual está un estudio aínda do 2000, cando o fixen, xa salieron certos estudios ahora do 2024 cerrado, estamos en 13.000 e pico. Xa estamos igual que a automoción. Entón, cando falan, es que igual se va a Stellantis, que se vaya. Mentras non se acabe a alimentación, nós temos un sector moi potente. Nós xa temos un Alcoa, xa temos un Altri. Factura 13.600 millóns ao ano. Estou seguro que con Roberto, non sei se ainda sigue por aí, que temos que facer, Manel lle insiste moito, temos que facer un estudio novo donde empresas como a miña facturación é do agro. Porque o 95% dos proxectos que facemos é agrarios. O que fai Manel entre as medias seguramente debería sumar aí, Manel. Porque nós dedicámonos ao sector agroalimentario. E aquí non sale o Agroan. Que eu estou no sector de residuos. Non, estou provendo, co cual ese número, e volvo ao mismo dos números, é unha trampa. A importancia do sector en Galicia non sabemos nin cal é. Porque non damos nin medido, non temos nin criterios para medir. Co cual a pregunta que me fixestes era moi trampa. Digo, ostra, a ver que digo. Pero entendedes a figura. Moita xente diz que o primario non afecta, claro, porque se centra nesto, pero que o primario chega á boca do consumidor. Entonces, creo que deberíamos, como sector, protegernos, defendernos, asíntes ali, claro, que senón vamos con armas moi pequenas. E a nosa conselleira, que non está aquí, pero que lle agradezco un montón como traballa e como defende o sector, se lle damos só esta arma, pois xa me imagino para defender uns presupuestos ali ou en Europa. Non, pero mire, es que será mejor darle ao sector automoción ou al naval, que está a vuestro nivel. Non, mire, nosotros somos todo isto e o que queda sin contar. Imagino o Grupo Aresa, que estás aí, Carlota, non sei se saldréis incluso aquí. Igual unha parte, la de Pienso, pero la outra igual contáis como sector servicio. Mirar el impacto que tendríamos. Entonces, dentro deses números que me preguntades, pois vou seguir ahondando. Datos que poidamos, para que estes sí que están máis actualizados. A rama primaria como valor engadido bruto, que falaba Javier de Xardinor, xa non é facturación, é valor, que queda aquí? 3.700, o casi o 5% do PIB, o agroalimentario máis forestal máis pesqueiro, que decía Castelao máis meu abuelo, pois mirade todo o que genera e todos os empregos que temos no rural. Estou seguro que este dato é erróneo. É erróneo. Que falta todo o da importancia. Falta o que eu fago para o agroalimentario. Pois algo de medrar tería que estar aí, pero non sale. E logo, cando xa nos metemos como industria alimentaria completa, pois toda esta cifra de negocios dentro da industria acumularía todo o valor engadido que lle ven de atrás. Imaginádevos chegando a Europa ou chegando a esa reunión das consellerías, dos conselleiros, eses, non sei como se chama, pero que María José pudiera chegar con este número limpo. Ou dicir, non, miren, señor Rueda, nós non somos 13.000, que somos 25.000. Poderíamos ter casi unha consellería para nós solos, non do medio rural, sería unha consellería agroalimentaria. Creo que ten envergadura suficiente.
como fixo Rosa Quintana no seu día, que levou o mar que non ande cos incendios. Pois nós o mismo. Non ten nada que ver a extinción de incendios co desarrollo agroalimentario de Galicia. Creo que deberá ser, é o que arrojan os números, isto xa non digo eu. A nivel xa Lugo, porque tamén o Progreso, como entidade lucense, estamos aquí, pois estes son os datos recientes vosos. Isto está sacado del Progreso, non puxen o por colores que podía facer, pero non hai moito máis que añadir. Lactalis, Río, Aira, Leche Galicia, Nova Frisa, Naturleite, Celega, Candelas, Nadela, que é Lactalis, Tableros Hispanos, Lactalis Iberia, Armadores de Burela, Puerto Celeiro, Torre de Núñez, Ovigani, Campo Maior. Que? Aquí igual non ven Altri. Xa o temos aquí. Está todo por aquí. É que Alcoa duda de si vai irse. Home, para os da Mariña están jodidos. Pero nós non, Os que nos dedicamos a isto, podedes seguir aquí. Pois Balín e Hijos, do que factura, canto será tamén do agroalimentario? Que seguramente non sale nos datos. Canto é de transporte de pitos vivos, de animales a matadero, de carnes refrigeradas. Todo isto que está por aquí xa non é só o número. Canto incluso os que facturan algún de logística está relacionado co agroalimentario. Non os dades cuenta que o temos diante e non damos nin apreciado? Non vos pasa esa sensación? De que hasta che costa ler e dicir, claro, que o que hai detrás ainda é máis potente do que temos diante. Poño que non está nin traballado, pero bueno, Lence Torres, que é de logística de Lence, 22 millóns. Isto conta para o sector alimentario? Seguro que non. Mira o INE, es que isto é transporte de mercancías por carretera. No. Transporte de leite por carretera. Tenemos que cambiar os cenais, que dicíamos de Avícola Ramil. Tenemos que cambiar tenemos que cambiar a forma na que nos medimos, pero se non pedimos, isto nunca será ao noso favor. Vázquez Portela o mismo, que leva muchísimo alimento líquido, non o analicei, Manesites de Rubián, hasta vende area para as vacas. Rise Juanjo, a que sí? Que sí. Que non está traballado, o sea, isto copiei, cortar e pegar, nin fixen, vou ver, é que non me preocupa, decidimo o número que queirades, estou seguro que ten algo que ver co alimentario. Seguro. Entón, iso que temos que defender. Lugo non é moito máis que a despensa de España. É unha referencia europea. Que pasa? Que nadie non lo di. Para que? Para que non lle subamos o precio. Pode ser eso. Se tú a alguén non lle dis que é bon, ten que andar cos precios baixos. Pero se non lo decimos a nós mesmos, porque os números están aquí, Non sei por aquí, Bueno, aquí puxo maderas Goiriz que iba a cortar, pero como é de Villalba, é medio familiar meu, pois tiña que añadilo, pero Ferti Europa, canto será para aquí, Norvento, que está de... Bueno, todo isto, non quero insistir, pero é o que é o sector, é o que é Lugo, vale? Bueno, isto xa me escoitastes tamén no Premio Aresa, Carlota, que vos agradecín un montón, e somos a nivel lácteo, porque tamén fixemos todos o énfasis, non? Que somos a 9ª región europea, a veces estamos entre 8ª, 9ª, 10ª, en función tamén das cabezas e dos puntos, tamén cando é como a bolsa. Ahora mismo creo que estamos entre 9 e 10, pero mirade a potencia que temos aquí en Lugo, é cerquiña de Lugo. Isto é demoledor. Isto non hai en ningún lugar do mundo. Que todo isto que nós aquí temos, pois que existan todas estas industrias nesta zona, bueno, algunhas pode estar por Villa García, pode haber, pero están aquí, todas estas industrias. Pero tamén hai empresas referentes no sector, que algún hai aquí, pois de fabricación, porque o sector non é só vender leite, é valor añadido, que dicía Javier, son os que pois fan maquinaria, son os que, como Agroan, pois que gestionan os residuos, maquinaria, tamén estes de Villalba, claro, hai que metelos, a Meselá, tamén tecnología, biotecnología, todo iso é un sector. Pero hai queixerías de denominación de origen, ou as pequeniñas, tamén está por aquí. Nino, isto non estaba preparado, que non sabía que viñas. Oiche, Nino, isto non está preparado, Non sabíamos que viñas, pero bueno. Pues somos pequenas queixerías que están dentro deste polo e que están traballando como, bueno, Michael, que tamén estaba por aí, queixerías e heladerías artesanas, que xa non é só leite líquido, están falando de yogur, están falando de produtos de altísimo valor. Está aquí. Temos startups, temos Pro2 Health, Fodtech, temos Optimu, Inogando, moi famosos, aquí. Eso todo existe en 50 kilómetros á redonda.
Iso non existe en ningún lugar do mundo. En ningún lugar do mundo existe isto. Temos tamén hasta medios especializados que a veces falta. E dices, ostras, es que claro, non lo sabes contar, pero temos a revista de maior tirada de España, aquí en Lugo, Vaca Pinta, Transmedia. E temos as universidades todo aquí cerca, que ahora estamos de enhorabuena, que o campus por fin dá ese paso, forma o grupo ITERRA, e estará todo unificado creo que para o sector vai ser increíble. Que nos di isto a maiores? Que temos este radio que vos digo que só ocurre aquí. Podríamos ampliálo, pero isto axudoume moito o meu compañeiro César, bueno, estaba sacado do premio Areso, por eso salen estos máis, pero o que quería é isto, que o epicentro ten que ser Villalba. Ese é o único que pido eu, cando faledes do sector, dicir, bueno, os de Villalba algo terán que dicir. Entonces, bueno, deixo aquí, isto que deberíamos, aquí hai responsables políticos, Elena, isto temos que ter todos en cuenta, que o que temos nós aquí non existe en ningún lugar do mundo. Temos que protegelo, temos que potencialo, temos que dar a valor, dicides todos, non? Desde, pois, estamos nesa encrucijada hoxe en día, vai afectar a IA, vai afectar a subida de fertilizantes, todo afecta, pero situacións complejas que se tú non tes este polo non has dar resuelto. Isto, sin estar todos conectados, é imposible resolver, porque son en multicapa. Sin embargo, todo isto aquí hai que nos resolva. Que pode faltar a administración pública? Sí. Que falta igual vehicular o conocimiento? Tamén. Que as decisións do leite se toman moitas en Madrid? Tamén. Traigámolos aquí. Non nos queixemos. Contando isto moitas veces, eu creo que a INLAC, a FENIL ou outros organismos deberán entender que o sitio para poñer calquer cousa de referencia láctea é por aquí. Bueno, por aquí, perdón. Bueno, o Xermade, Javier. Tamén me vale ali en Roupar, que eu teño parentes ali sin problema. Entonces, creo que isto é importante que o vexamos. A nivel de sector lácteo gallego, porque é onde poñemos todos hincapié. A ver si... Espera. Teño que un problema coa... Aquí. Porque si realmente somos despensa, aquí. Si realmente somos despensa, non? Estamos falando de números, estamos falando de importancia, isto, pero bueno, se noutras partes do mundo xuntan todas esas industrias tamén terían o polo lácteo. Ou podríase facer artificial, non? Pois Silicon Valley, metemos fondos, amigo, pero faltan os animales, falta o forraje, falta o manejo, falta a cultura, falta a experiencia, falta o clima, falta os traballo, falta o conocimiento. E, como tamén pedistes números, digo, pois a ver que número demostro eu para demostrar que somos moi bons. Este é o porcentaje de grasa que hai en Galicia. E o resto de España é este. Eu, cando estudiei genética, non estaba relacionada, eso era o fenotipo. Genética non dicías, bueno, cando cruzan por Piedrafita, a genética da vaca cambia. Entón dá máis grasa. Non é por aí. Isto é o valor diferencial que temos en Galicia. Por clima, por manejo, por cariño, por tecnología, por tecnificación, por experiencia. Iso que nós temos, somos máis que unha despensa. Se fóramos despensa, pois podría ser isto. Poñemos aí as vacas, como temos terreno, e que den leite. Isto é profesionalización, é valor, é capacidade, é ganas de mellorar. Que logo hai outros problemas, solucionémonos a capa que corresponde. Para min, o solucionar o problema do precio do leite é imposible. Nin creo que os que este aquí naide sentado podría. Igual todo xunto, sí, pero individualmente, imposible. Co cual, cando nos pregunten se somos despensa, facedevos esa reflexión. Somos máis que unha despensa. Somos máis que unha despensa. E por que o digo? Porque a nivel genético, agronomía, marca, benestar, estamos facendo un esfuerzo, e xa vou falar máis do lácteo, pero que vexo aí xente de viño, de carne, que dicíades, de huevo, de pitos, do que queirades, de forestal, da sidra. E cando eres máis que unha despensa isto, cando tú traballache, aquí faltame poñer puntos suspensivos, cando tú traballache en todas as facetas e eres o mellor, xa eres máis que unha despensa. Ahora, estamos modernizándonos como sectores, perfecto. Pero, ojo, que non podemos considerar a tecnificación como a mera compra de equipos, software ou tractores. Por qué? E poñevos exemplo. É como se me preguntades, que tal en Medrar? Digo, no, temos iPhones e Surface.
Entón, quen ganou é Apple e Microsoft. Cando a mí un gandeiro, non, é que eu teño un John Deere e teño un robot Lely. Pois ganou Lely. Non. Tú non podes considerar a tecnificación túa pola tecnología que compras de fora. E teño que contar a miña tecnología por como me permite ganar valor no que eu fago. Como uso o iPhone, como uso o ordenador, a laptop, como uso o robot, como uso o tractor, como uso a IA. Porque senón quen gana é Anthropic, non o gandeiro ou o produtor. Entendedes o cambio, non? Que temos que ver. Aquí, e falarei nunha diapositiva seguinte, ou creo que xa esta, claro, é que desde o señor Barreiros naide tomou en serio que a tecnificación tiña que ser daqui. Por que non fixemos nós os robots de ordeño? Sabendo que iban facer falta 5.000 robots en Galicia. Porque as universidades non dixeron, quieto. Por qué? Porque os nosos vos chavales, onde están? En Vigo e en Ferrol. É que se están dedicando. Os chavales de Villalba, de Fonsagrada, de Monforte, que quixeron facer industriales, para onde foron? Para Vigo e Ferrol. E cando chegaron a Vigo e Ferrol, que lles dixeron? Tú tens que ir para Navantia e tú tens que ir para Citroën. Co cual non viñeron facer os robots de ordeño. Non viñeron facer as máquinas como fixo Carruxo do Porín. Entón comprámolas a Holanda. E dicimos, que guai que eu teño un Kubota. Pois non era bueno, pois que o fabricaron. Entendedes que a tecnificación vai moito máis alá que a tecnología? Temos que ser capaces, como sector, tamén ter que a tecnología salga de aquí. Perdemos unha revolución industrial, pero ahora ven a época da IA. O que está facendo Inogando é un exemplo. Son 35 personas en Cospeito. Estánse apoiando na inteligencia artificial, na monitorización, en tecnologías avanzadas, para ter 35 personas traballando ali con sueldos do que ten que ser. Pero eso sí que cando alguén me diga un gandeiro, eu teño collares de Inogando, ben feito. O valor añadido queda aquí. Non, eu teño non sei que de Laval. Pois non era buena polos de Laval, joder. Perdón pola expresión. Que xa, incluso a veces me enfado. Entonces, poño vos exemplo tamén da dependencia de tecnologías que non son nosas. Os de Nokia, fai uns anos, todos tíamos este móvil, non? Bueno, tú non, porque eres moi novo, chaval. Pero os que somos de certa edad, e o máximo divertimento era xogar ao Snake ou Snake 2. Eso era o WhatsApp daquela. O scroll infinito era xogar ao Snake e pasar pantallas. Esta tecnología quedou obsoleta moi rápido. Co cual dicía moi ben o chico de Mel das Flores, que me encantou, non sei se anda por aí, como hai certas cousas que poden fastidiarnos, pero tamén co noso tamaño pequeno podemos beneficiarnos. Ojo, que coa época disruptiva nós podemos sacar proxectos que non necesiten facer un Nokia, porque Nokia caeu. Entraron outros, pero pode haber momentos nos que nós podamos desplegar certas tecnologías, como quere facer Aresa. Pois igual non teño que depender do fertilizante que ven de Irán. Eso faigo aquí. E se me lío con Agroan e dos residuos convertimos en fertilizantes feitos made in Galicia. Pode ser unha oportunidade. Pero, desde logo, temos que ter en cuenta que a tecnología non é en sí mesma modernización, nin comprar genética de fora. Xenética Fontao dá valor aquí, ou os que traballen neso. Vale? Entón, un pouquiño tamén dentro do que me gustaba aportar. E logo, entramos xa noutro debate, nas amenazas. Porque tú estamos falando de que temos oportunidades, como estamos, somos a hostia, pero Michael dixo unha palabra clave. El, se vos acordades, dixo campo, os do campo. Non é o mesmo rural, campo e urbano. Pois un exemplo no Premio Aresa. Eu, agora, por suerte ou por desgracia, me toca vivir fora de Villalba, pero hai xente que vive nas ciudades, ve verde, e dice, vivo en el rural. Ou vivo nas aforas de Lugo, nunha urbanización, en Outeiro, e digo, vivo en el rural. Pois eu creo que sí, viven no rural, non? Seguramente os que vivan ali en Madrid, na finca, vivan no rural, ou na sierra. Pois sí que igual é rural, porque non hai edificios. Agora, outra cousa é vivir do campo. Ou vivir no campo. Nós en Galicia, cando a xente lle chama campo, eu digo, este sabe do que fala. Cando di rural, aí entran os que lle molestan os galos, ou que lle molestan os eólicos, ou que non pode haber eucaliptos. Hostia, pero usted non sabe do que está falando. É como se nós, eu chego a Samil, oye, ese puerto deportivo non me gusta, porque antes a playa non estaba así. Pois é o mesmo que fan cos eólicos. Pero sabes que miña abuela que vive en Xermade, se non de que vai vivir a comunidade de Montes de Lousada, se non ten eólicos e eucaliptos. Que lle digo que vai vivir a unha residencia.
Javier entenderá. Pois é o mismo que nos plantean, por eso amenaza. Dicir, ojo, que temos que tamén ter claro o que é campo e o que é rural. E todo colle en Galicia. Falaba desde o modelo Mercadona. Todo entra. O grande, o pequeno, o rural, o campo e o urbano. Pero temos que saber cal é cal. Porque no momento que os que falan, os urbanos, veñen vivir ao rural, empezan a dicir do campo que ule mal. É que ten que ulir mal. Porque é purín, que ten que abonar. Ten que haber plantas de biogás. Digo eu. Pero son debates que temos que ter. Por eso poño como amenaza. A partir de aí, falastes moito de relevo. Que non hai quen queira. Ojo, sí que hai quen queira. Ojo, que hai moitos chavales que non están facendo caso que se di por aí e queren incorporarse ao rural. Fonteboa está cheo. Dixéronos, bueno, e Lucía estás sentindo. Hai moitas escolas cheas, A ver se nos vamos votar nós. Agora que queren vir, dicir que é unha mierda, de que hai problemas, de que se vive moi mal. É o que os contaba. Somos unha región, temos relevo, temos unha región climáticamente favorable para que isto podíamos pensar que isto é Italia, unha región hiperavanzada, pero é pol. Isto é industria, por moito que chamen, é el rural, non, isto é unha industria. Ten placas solares, ten animales, ten silo, ten alimentación, ten robot, e debería ter aquí unha plantita de biogás, seguro. Iso é un sitio para vivir dignamente, con calidad, con bons produtos, e o día de mañá podese diversificar hacia queixos, hacia kefires ou hacia visitas. Porque cando vas por aí por Europa, cobranche por ver as granxas. Porque molan as granxas. Pero nós, como dicimos que é unha mierda, como lle vamos vender a alguén a entrada en unha granxa? Se dicimos que non vale para nada. Co cual, aos datos me remito. E logo, entra nese tratamento que dicía aquel día. Como o faz para que isto se solucione? Pois sempre hai tratamentos, como os veterinarios. Tú diagnosticas, pronosticas e das tratamento. Temos que ir cambiando, os que estamos aquí e os que nos seguirán, o concepto de pobreza por riqueza. A min dixérame un compañeiro meu que nos axuda moito de Ralalla, dérame aquí no brazo un día e dixeme, Hugo, tú tienes un problema moi importante. Confundes la humildad con la pobreza. Como me doeu no ego eso? Digo, pois ten razón. Eu creía que ser humilde significa ser pobre. Hai xente moi pobre e que é moi vanidosa. E hai xente rica que é superhumilde. Co cual nós temos que insistir en eso, cambiar a pobreza por riqueza, por autoestima, por valor, porque decía, non, que Galicia é a terra do millón de vacas. Pero naido sabe, naido di. É que algún diría, non, é que son 995.000, vale, pois xa jodemos o marketing. Como se hai que poñer 2 millóns, porque a sabrá. Entonces, era un pouco hoxe falar e agradecervos o Progreso, Sabadell, os que estades aquí escoitándome, a turra, pero que somos máis do que nos creemos. Co cual, creo que debemos seguir insistindo, e repito, por eso non me centro nos números porque minten. Os números que nos valoran non me valen. Cando sí que crea que son números que reflejan o estado fiel do sector, traereinos aquí, se me volvedes invitar. Mentras tanto, prefiro centrarme no futuro, prefiro centrarme se o campo, ou preguntar, cal é a pregunta? Temos futuro? Ou se Galicia vai ser capaz de tratalo como unha industria estratégica? Eso que eu me quero dedicar con medrar os próximos anos. Non a medir o sector, xa é que non mida. É a sociedade, os políticos, as administracións, os bancos, as escuelas, os industriales, os gandeiros, os jubilados, os chavales, queremos convertir en industria estratégica ou vamos seguir victimizados todo o tempo? Para min, eu confío. Eu confío e creo nesto. Dedicaremos toda a enerxía que teñamos en medrar para axudar a quen queira ser unha industria estratégica. E con eso, creo que cumplo escrupulosamente co horario. Moitas gracias. Moitas gracias, Hugo. Non sei se queredes preguntar. Non sei se alguén quere. Hai unha pregunta así rápida ao fío do que comentou ou seguimos? Buenísimo. Buenísimo. Moitas gracias. Moi ben.
Hugo, perdón. Sí, Hugo, a mí me gustaría que hablaras un poco de la necesidad de marketing. En cierta medida tú eres un experto en marketing, aunque no estás titulado en eso. Pero a mí me gustaría que comentaras qué posibilidades tenemos para mejorar nuestro marketing. Antes hablamos de Mercadona y demás. Ellos tienen unas capacidades para llegar al público. Nosotros tenemos otras y tenemos que seguir otras estrategias totalmente diferentes, ¿no? A mí me gustaría conocer tu opinión. Agustín, gracias por la pregunta. Tenía escrito hablar de Mercadona y se me olvidaba. Perdón, no quería hacer tanta propaganda, ¿no? Pues muy bien, te lo agradezco. Sí. Nosotros también estudiamos el modelo Mercadona, en Pedralbes. ¿Y qué leíamos? Que el señor Juan Roche, que decía también Michael, que no es tonto, aunque nos duela, yo tuve debates encarnizados con mi padre sobre el modelo Mercadona y otros modelos. Al final acabó ganando él, con hechos. El modelo Mercadona es mucho mejor que el modelo Carrefour. No sé si hay alguien aquí de Carrefour. Modelo que esquilma al proveedor. El modelo Mercadona exige al proveedor mucho, pero no lo esquilma. Entonces, ¿qué hizo Mercadona? Se dio cuenta que en el supermercado solo el 5% de los consumidores, y no siempre, toman decisiones conscientes. El resto, el 95% de las compras, son sin pensar. Sin pensar. Y yo me di cuenta, yo cuando estoy muy cansado del trabajo, voy a Mercadona, porque no tengo que pensar nada. Hay muy poco surtido y consiguió que la marca blanca sea más cara que la marca de verdad. Y se reirán, dice, voy a probar esto, subid el precio ponerle hacendado y ya verás cómo pagan más que el Larsa. 5 céntimos y lo pagas, porque no piensas. Con lo cual, una cosa es lo que decimos con esta mano, por eso el marketing es tan jodido. ¿Cuánto dinero gastará Larsa, Capsa, Río en marketing? Y luego el consumidor va a Mercadona y ni mira. Seguramente le gustaría a Juan Ros decir, joder, si miraran, pondría más caro la otra marca y ganaría más. Pero el consumidor con una mano dice una cosa y con otra compra la contraria. Igual que en la automoción, queremos que SEAT tenga recursos humanos, que se trabaje 35 horas, que haya prevención de riesgos, que colabore con los clubs, que tenga plan de no sé qué, plan de tal. ¿Qué coche compramos? BYD. ¿Cómo hacemos marketing con eso? Muy difícil. Ahora, claro que hay los modelos románticos que a mí me gustan. Contra ese 5% de gente que sí que piensa consciente. Tenemos que llegar a ese 5% y saber que quizá en nuestros mercados ese 5% no esté aquí. Hablabais del modelo Aires Moniz, cliente y amigo nuestro. Ellos acertaron el modelo de innovación no solo en el queso, es dónde venderlo. Mi abuela, de Lousada, con la pensión que tiene, no puede comer Aires Moniz. Es igual que le haga publicidad en el lugar. Porque mira, ¿qué es ese queixugo? Pues Aires Moniz, abuela, pero vale 50 euros kilo e tú cobras unha pensión de 700. Tú non podes comer eso, co cual acertar en mercado, acertar que eso ten que ir a Bilbao, a Madrid, a Valencia, a Alemania, co cual ese marketing tamén temos que ter en cuenta onde valoran o noso. E a veces non é na porta da casa, eso doi. Porque todos queremos vender, eu como Medrar, en principio quería que Medrar só vendera aos clientes de Villalba. Pero eran de 95%. E canto cobrades polas axudas? Pero se nós non presentamos axudas, nós facemos proxectos. Por presentar non cobramos nada. Ou moi pouco. O que costa é o proxecto, a idea, o valor. Entonces aí, Agustín, é moi boa pregunta, eu non che dou respondido, pero sí que o intentar interpretar o que quere o cliente. Non o que di, senón que compra e onde o compra. O modelo Mercadona, por desgracia, é o que triunfa. Cada ano hai máis Mercadonas, cada ano supón moito máis porcentaje de compra e dentro de Mercadona cada ano a marca blanca gana terreno. Imagínate aquí debatir, no, eso está moi mal. Pois o cliente sí que di aquí, todos decimos ir con esta mão. Sí, onde vamos ir hoxe? A Mercadona. Eu cando estou así, incluso vou co móvil, vou facendo a compra, digo, non sei nin que comprei, porque é sempre o mismo. Cando teño un momento de experiencia, ou vou a tienda de Prestes, ou vou a Gadis, ou vou a tiendas gourmet, porque teño tempo, probo, unha vez a semana. Pero igual o ticket é 100 euros, que dicía Juanjo, igual aí sí que gasto 100 euros, e non me costa. O que sí que non vou comprar todos os días, sabes, Aires Moniz. Entonces, creo que como sectores temos que saber onde nos valoran e acertar o marketing aí. Por eso, o modelo que tamén sentía Nino, temos que ver o traxe das DOPs, pa que DOP vale, porque tamén hai algunhas do queixo que van moi avanzados, e outros que están incipientes. Temos que tamén, falábamoslo antes, o traxe que se fixo para todos, pois algún engordou, outro adelgazou, temos que ir vendo as tallas. Nada máis. É un cambio de modelo. E o marketing, como tú apuntas, é clave. Clave, porque é o que di o mercado. Non podemos investigar de espaldas ao mercado, desarrollar produtos de espaldas ao mercado, e os consumidores con esta mão dándolle ao clic en Mercadona. Por eso,
que eles den o clic en Mercadona, queda un 5% restante de consumidores conscientes, que dicía o chico de Mel das Flores, que ahora se sentou. Esa é a clave nosa. Donde está ese 5%? Busquémoslo. Respondida. Perfecto. Tiña que ser. Moi bien. Estamos falando moito de Mercadona, acabas de decir que eran moi exigentes co proveedor. Normalmente, cando os proveedores son pequenos, como nos pasa en Galicia, a exixencia vai sempre no precio de venta. O sea, cando se nos compra, vai se nos exixir no precio de compra para cumprir os ratios do resto do panorama internacional e pola nosa orografía, polo que nos producimos, pola calidad e as exixencias que temos, non podemos chegar moitas veces a ese precio. Entonces, pode ser que estemos intentando poñer os huevos nunha cesta cando se fala de Mercadona, cando os produtos que producimos aquí en Galicia, casi todos con DOP, xa están reconocidos pola súa calidade e ao mellor teñémolos que buscar máis en situalos a nivel gourmet que non en lineales donde pasado mañá nos dá unha patada e os márgenes de beneficio que foron moi pequenos, pero si temos vento ao momento nada máis. Deberíamos orientar máis a ese canal gourmet pola calidad que teñen e pola fiabilidade dos mercados internacionais. Eu creo que esa combinación sería perfecta, non? De saber onde podemos chegar con lineal, con distribución, con onde consuma a xente. Incluso o que dicimos, hai xente facendo cumpleanos en Mercadona. Pois eu se me quero dedicar a tema de cumpleanos, teño que saber onde o meu consumidor vai consumir. Pero a vez que dicía Juanjo a polarización, hai un mercado que se quere distanciar deso. E vai ás tiendas gourmet, vai a sitios de experiencias, quizá, incluso o Nino podría contestar moito mellor que a min, pero contou no Michael. Eu teño unha parte da miña produción que é que me asegura a rotación e que teño o leite todos os días, poda vender, e noutra teño que ir a gourmet a tiendas propias ou con outras marcas. Pois dices, se empezaras de cero, igual terías marca propia e logo terías DOP. Cando empezache en DOP xa tes uns compromisos mínimos que ahora estás, por eso se traxe, igual non vale pola semana Osasun, e ao fin dices, vou quitar a americana que me apreta. Entón, esa combinación de canales tamén é innovación. En que canales vendo? Hai moita xente que ten todos os huevos postos e queixase no traxe, pero non quita a chaqueta. É que a denominación non me vale. Tes algunha marca propia? Non. Pois tes que chanche que servir a delgaza. Porque ese traxe está feito para ese mercado, para esa forma de consumir. Entonces, claro que temos que ir evolucionando, pero neste proceso é o que un pouco nos dedicamos a medrar. Daros cuenta que hai conjeturas, mercado, marketing, producción, costes, territorio, cultura, que son moitas capas. Que é moi difícil resolver preguntas desta capa desde aquí. Pero esa é clave. Se poñemos o consumidor no centro, resolveremos moitas das dúdas de decisións a tomar. Ahora, que consumidor? Eu faría ese debate. Consumidor do que máis fai, é un consumidor gourmet ou un consumidor que quere ese tipo. Ahora, como vai evolucionar todo isto con costes? Dicíades antes, o que sei, a cesta da compra tan encarecida, pois igual tamén limita moito o gourmet, por lo menos en Galicia. En outras zonas, pois igual están disfrutando. Os que producen petróleo ahora teñen moitos máis cartos. Igual xa hai que vender a eles. Nino, por alusiones. Non quería falar por alusións. Eu quería falar porque, bueno, eu teño unha empresa, pero sou presidente do Consello Regulador de Tetilla, Queixo Tetilla, e, bueno, pódeme decir casi que fundador de denominación Arzúa Ulloa, porque fun a primeira persona en preocuparse por que o queixo tuvese un nome e pudese estar nos mercados. Aquí ten razón todo o mundo, non? Pero hai que ser conscientes do noso panorama. Nós temos unha materia prima, neste caso, por o sector que me toca, falando do leite, e estamos falando de que temos que poñela en valor. Un mercado gourmet non é capaz de sacarnos millóns de litros de leite do campo. Entonces temos que dar prestigio co sector gourmet e temos que chegar aos consumos. Os datos son arrolladores. Italia é deficitaria de produción de leite, España tamén. España, o pouco leite que ten, dedico a facer leite líquido e as empresas basicamente son maquiladoras da estrutura de distribución de alimentos que hai hoxe en día, que cambia tamén co tempo. En Italia importan o leite líquido e transforman en produtos de valor añadido as súas producións. Entón,
os datos son tan arrolladores como en España, xa por non falar de Galicia, prodúcese 31,5 millóns de kilos de queixo con denominación de origen. Solo, por falar dun dos pequenos, pero solo a DO Gorgonzola, que non é moi conocida, produce ou absorbe 70 millóns de kilos de queixo, pero é que o parmellano produce sobre 120 millóns de kilos de queixo e o grana padano sobre 150 millóns de kilos de queixo. Entón, estou vos dicindo onde está o leite de Italia, onde está o leite de Galicia e o de España. Non? Entón, non podemos renunciar a ningún mercado. Empezaron antes, lévano de xeito diferente, nós tecnolóxicamente, pois falabas das tecnoloxías, que non era o mismo, pois nós, para producir os nosos queixos, por ter pouco volumen, pois non hai fabricantes que se interesen en facer unha tecnoloxía específica para facer queixos tetillas, Arzoullo, San Simón ou Cebreiro. Entón, temos que ir adaptando as tecnoloxías de outros, etc. Pero imos medrando e temos que chegar ao mercado. Pero para medrar temos que ter os dous sectores. E sin falar de compañías concretas de distribución, pero 5 compañías en España pois controlan máis ou menos o 83% das cestas da compra. E nós o que nos temos que plantear é que nós, como produto cultural que somos, ligado a un territorio e a unha tradición, pois vender en Galicia é unha cousa, pero para vender fora temos que nos ir adaptando. E aí sí que, a veces, a burocracia das denominacións de orixen non por o que os presidentes ou os membros dunha denominación de orixen pretendemos, senón porque calquer cambio regulamentario, especificacións, etc., pois acaba en Europa e tarda ao millor, tardas 8 anos en cambiar algo. Bueno, pois ese dinamismo, esa burocracia anestesiante que nos ten Europa neso en moitos outros sentidos, pois hai que ila toreando. Pero en que estamos traballando, por exemplo, nós? Bueno, pois nós estamos traballando agora, ou xa desde fai anos, en como ten que chegar o queixo para estar en determinados mercados, sin perder calidad. Claro. O queixo ten que chegar a onde pode chegar con calidad. Falando deste caso. Estás falando de innovación, estás falando de canales, de distribución, sí, e estou falando, por exemplo, de que aquí a xente pois, é capaz de comprar un queixo inteiro, aunque sea de 800 gramos, pero se tipo os queixos por España adiante, ou xa sin salir da Península Ibérica de 800 gramos, é que nin os ven. Acabo. Sí, acabo. Pois con eso remato, pero quero dicir que nos fai falta e temos que ter a visión doble. De que todo entra, sí, é o que falábamos, ese 95... E o que nos vai dar volumen está en chegar ás bocas de todos os consumidores, sea a través... Non é a distribución que a marca, é que nós temos que chegar á boca do consumidor e ao bolsillo do consumidor. Pareceme unha gran reflexión. Moitas gracias. Gracias a usted tamén. Bueno, está claro que o tema daría para moito máis, pero vámonos ceñir un pouco ao programa. Vamos invitar agora a seguinte mesa redonda, que tamén é un tema moi interesante, que vamos a falar da remuda xeracional no sector agroalimentario e pido que suban aquí ao estrado Soraya Louzao, gandeira de carne da Fonsagrada, Giovanni Álvarez, viticultora e produtor de aceite de Quiroga, Amparo Rivas Rodríguez, técnica da Oficina Rural de Meira, e Manuel Balín, director do Centro de Formación e Experimentación Agraria Pedro Murías de Ribadeo. Moitas gracias. Bueno, non me vou a prodigar en repetirvos o guión que viñamos tal, pero vos invito a dar a vosa visión sobre os problemas que sabemos que hai sobre a remuda xeracional, a chegada de relevo ás explotacións e tamén a man de obra e as posibles solucións que vexades. Si as tedes pensadas. Empezamos por aquí. Moi ben. A ver quen fala despois de falar Hugo. Pois non sei. É que... que problemas temos? Pois é que xa se falou do principio. Temos esa incertidumbre que temos sempre. Cada vez é maior, o mercado é maior, hai que buscar novas salidas, frenar tamén todo o que se nos presenta, non sei.
É incertidumbre. Plantexanos eso constantemente. Non sei. A incertidumbre, pero é coyuntural, é da hora ou arrastrámola xa de máis tempo? Non sei, cada vez... claro, é que son cambios constantes e cada ano é unha incertidumbre nova. Preséntanse nos medos novos. Pero agora mismo che están quitando a carne das maus, por así dicilo. Sí, pero bueno, temos outras cousas encima de nos que nos dan medo. Pero bueno, sí, agradecemos eso. Temos que buscar dar valor a eso, o que nos... Anda que non hai terra san Fonsagrada, non te estás planteando Bueno, producir máis? Non, producir máis, pero o mellor mantela, pero sí estar orgullosa do que produzco. Sí. Vender ese orgullo. Sí. Non ese orgullo, senón o meu produto, velo como darlle o valor que ten realmente. E sabendo que hai menos xente para traballar, por así decirlo, Sí. non te estás planteando algunha estrutura ou solucións tecnolóxicas, non sei, seguramente. Solucións tecnolóxicas sí que nos axudan moito. Ábrenos un campo maior de venta, de mercado e, bueno, axúdanos tamén para que a xente vexa como producimos, como vivimos e quen somos realmente. Que tamén nos dá, eso, desde logo, nos dá valor. Ao campo. Nos dá valor ao campo e ao rural. Giovanni, ti que tocas varios paus do viño e tal, tes esa ventaxa do clima e a terra de Quiroga. Contanos. Bueno, pois ao falar ahora do que é o relevo xeracional, tocando esos temas, pois a verdade é que en Quiroga están se levando a cabo proxectos moi interesantes. Somos varias persoas novas do que, bueno, da comarca Quiroga, Monforte e máis alrededores, estamos tocando moitos novos. Xa o tema de quedarnos a vivir en Quiroga e continuar o legado que nos están deixando nosos avós, nosos pais. E o problema da nova xeración falta eso de dar a coñecer de que sí podemos vivir do rural e sí podemos seguir continuando no que os nosos pais e os nosos avós levantaron con moito esforzo. Falaches antes de problemas de man de obra. Bueno, isto é chover sobre o mollado. Sí que hai unha realidade grande sobre o problema de man de obra e sí tamén se está buscando solucións tecnolóxicas para solventalos. Moi ben. Amparo, danos a visión de ti das axudas que hai, un pouco do que che chega do día a día. Do que estamos neste momento. Sí. Eu entendo a súa... Bueno, este momento é difícil para os jóvenes que se queren incorporar, pero bueno, nos encima da mesa, eu traballo na Oficina Agraria de Meira, temos 30 novas incorporacións para o rural. Parece ser que na provincia de Lugo apostaron 230 jóvenes para estas axudas. Entonces, bueno, a situación non é moi boa, pero eles... Sen algo malo, non? Escoitas? Sí, ahora sí. Sí que hai esas axudas para que les se incorporen. Desde todas as oficinas rurales da provincia, que somos 17 oficinas con todos os técnicos, estamos levando a cabo un importante programa de titurización para todos estes jóvenes que apostan por seguir no rural, nas súas explotacións familiares, ou incluso mozos que apostan por facer proxectos novos que non teñen nada que ver cas súas familias. Ademais, estamos centrados no noso traballo, aparte deste programa de titurización, outro instrumento que é o Banco de Explotacións, que abre unha parte para a remuda xeracional, pero extrafamiliar. O Banco de Explotacións está ofertando, estamos empezando con ese novo proxecto, que con os objetivos claros, que non se abandonen as explotacións e que a xente que queira, que, bueno, por razóns que
obvias que se teñan que jubilar, pois teñan disponibles, deixen disponibles a xente que queira empezar no rural esas explotacións. Aí estamos traballando. Ademais das axudas de incorporación de sempre con este programa de tutorización. Traballo non nos falta, o sea que a ilusión, traballo non nos falta. En este momento non. Somos poucos, ademais. Sodes poucos. Sí, creo que somos poucos. Ti O traballo que está, vou pedir, ti sí. pide que non está ahora a conselleira. Sí, está a jefa territorial. Poderías nos facer como un perfil do mozo ou da moza que chega á oficina a decir, bueno, eu quero coller o reemplazo de meus pais ou a explotación de meu abuelo, que é recuperada. Na zona en que estou, a maioría das explotacións son de leite e de carne, aínda que hai outras, bueno, empezan a surgir outras orientacións, pero sí que neste momento que xa estamos como vos dixen antes, en plena tramitación, o que estamos son os fillos dos ganadeiros. A maior, que é unha suerte porque sí que eu levo bastantes anos nesto, sí que noto unha diferencia entre o que pasaba antes, que a maioría dos jóvenes que estaban nas casas e querían ir a estudiar fora, fixeron carreiras que non tiñan nada que ver, e neste momento sí que estamos, na maioría dos expedientes que teño encima da mesa son mozos de jóvenes, de explotacións familiares. Esos pais, máis ou menos da miña edad, preocupáronse en que estes rapaces estudiaran algo que ver cas súas explotacións, non como sucedía antes, que o que molaba é que foran a facer outras carreiras diferentes. Ahora sí que os están encauzando a que fagan relacionado ca agricultura. Teño polo menos 4 explotacións con jóvenes que están facendo ingeniería agrónoma, 3 veterinaria e despois están nos centros de formación da Consellería. Están formándose. Entonces, temos un perfil diferente. Eles están ilusionados porque se criaron neso. Entonces, queren, seguir co negocio familiar. Hai ilusión. A min pareceme que hai ilusión por incorporarse. Moi ben. A ver, Manuel Balín, en realidad, quixera presentarte como representante dunha escola que moi avanzada, que fai moitísimo tempo impulsou un indiano en Ribadeo, un retornado, o sea que iba moi por diante do seu tempo, non? Ti que a colliches relativamente agora, como está cambiando e que ofrecedes e que vedes? Mira, en principio, eu quixera aportarvos algo de optimismo. Nos 6 centros que ten a Consellería de Medio Rural, os CFAs, un deles é Pedro Murias en Ribadeo, estamos tendo xente convencida de incorporarse formándose. Nosotros temos ciclos medios, co cual é o principio da formación. Outra xente, fai o superior e incluso accede a carreiras a través da formación profesional. Entón, hai brotes verdes que o que pasa que eu creo que temos que facer entre todos que o sector sea atractivo. Que sea o máis atractivo posible. Hoy hai axudas, hai novas tecnoloxías, quero dicir, temos que facer o atractivo para que esa xente que ten unha inquedanza, poida ver que o futuro pode estar na súa casa onde se criou habitualmente. E despois, outra cousa antes de dicircho de Pedro Murias, o perfil que das oficinas que pode ser un pouco o que tedes vosotros, o perfil dos alumnos nosos. Coincide plenamente, a gran maioría son xente que teñen pais, nós temos un ciclo de forestal e outro de produción agroecolóxica, pois xente que ten ganadería, que ten horta ou que ten madeira, non? Pero tamén temos unha incorporación que non podemos perder de conta, xente que ven de fora. Nós temos xente matriculado, xente de Venezuela, de Colombia, que, que é unha forma de teñen algunha inquedanza, queren traballar fundamentalmente, pero queren formarse. Entón, creo que tamén pode ser unha a ter en conta, non? Depois, o centro de Pedro Murias, estamos en un centro
que son 14 hectáreas, todo un ecolóxico, temos ganado, temos horta, temos unha queixería, que algúns conocedes, algúns dos que estades aquí, e temos campos de ensayo e campos de demostración. Non? Somos un centro pequeno e que estamos intentando, ofertamos 44 plazas nos 2 ciclos e este ano tuvemos 33 matrículas, co cual temos residencia, onde poden os alumnos que veñen de fora poden vivir no noso centro, temos comedor, e depois unha cosa moi importante, estamos situados no córner de Galicia, pero temos Asturias ao lado, e nós non podemos vivir de espaldas a Asturias. Os ciclos que impartimos son de formación profesional dual intensivo. Iso significa que os alumnos fan prácticas en empresas e son prácticas remuneradas, que lles pagan as empresas. O primeiro curso son 3 meses e o segundo 5 meses. Para poder levar iso, a cabo temos que asinar un convenio. E temos ahora mesmo 22 empresas de producción agroecolóxica, entre explotacións, horta, 22 entidades que nos acollen, dispostas a acollernos alumnos, e 11 no sector forestal. Entonces, é un pouco, eu creo que esa mezcla de teoría práctica e fundamentalmente a formación en empresa, que se van a facer cousas que se van a encontrar e se van a dedicar a... Creo que é moi importante. E aí está a labor vosa non sei se vosotros acolledes en algún alumno en prácticas, non? Pero, na nosa zona, temos máis empresas que alumnos que non temos onde colocar, non? O cual, era un pouquiño... Non sei se che contestei o que querías. Pero, hai brotes verdes e eu estou convencido de que a pouco que teñamos un pouco de sorte entre facer o atractivo pola vosa parte, o produto é excepcional, quero dicir, a carne, o viño, o aceite, decía Hugo antes, non hai que inventar nada. Hai que sacarlle o valor engadido maior que se poida e vivir desto, non? E aparte que hoy en día a xente nova e a xente que se incorpora e as novas tecnoloxías permítecho non solamente ganar cartos, que é moi importante, e tamén administrar o teu tempo libre, ter un pouco de conciliar, quero dicir, hai unha serie de cousas que antes non se contemplaban. Antes tiñas vacas e non estabas atado, non hai nin sábados nin domingos, hoy tamén se traballa moito, non? Pero, hai outras posibilidades que permiten que seña máis levadeira a actividade. Xa me enrollei demasiado. No, gracias. Eu lle preguntar, devolver a pregunta a Amparo, si realmente, ela expuxo un pouco como están no tema das axudas, están ben pensadas, porque me dá a sensación de que me encontrei con familias que decían, o meu fillo ten unha segunda actividade, por así decirlo, para empezar un pouco, para que se fora metendo nesto no da casa, quizás debería ser axudas que permitisen compatibilizar outra actividade, non? Así deixar o traballo que ten para virse aquí, tal. En cambio, me teño encontrado con pais que dicían, non, se quere coller isto, ten que vir para aquí a traballar, porque eu non lle vou a traballar, estou harto, levo toda a vida, así que se quere collelo, que o colla, senón que o feche, que eu xa cumplín. Ti ves que hai esa flexibilización nas axudas? Si deberían ser flexibles ou se hai que escoller? Sempre eu creo que canto máis flexibles sexan, máis animamos as familias para que incorporen aos rapaces e aos jóvenes para que se incorporen. O que pasa que a flexibilidade para nós, eu como tramitador de axudas, claro, teño aí a normativa europea, os planes estratégicos de Europa que me limitan un pouco a flexibilización, pero sí que é verdad que nos últimos anos sí que agora estamos nun programa plurianual desde o 2023-2027 que sí que podemos comparar que hai máis flexibilidade nas axudas. O que decías tú, que sí que se poden incorporar os jóvenes, podense incorporar a media jornada. Poden compatibilizar outros traballos como eso, o que sí que esos pais que dices que veñen os rapaces, pois sí que queren que comparten o seu traballo e que eles estén animados nesas explotacións. As axudas flexibilizáronse a nivel papeleo, sí que se nota o cambio, nos temos moito acceso a outras administracións, entonces sí que lles facemos máis flexibles en canto a papeleo. Despois a axuda
flexibilizouse en canto a que a axuda cóbrase no momento o 60% da axuda. Un joven, mínimo, cobra 30.000 euros, máis ou menos, por incorporarse. E ese joven, agora, neste momento, cobra o 60% no momento da aprobación. Eso, para eles é moi importante porque lles axuda a levar a cabo o seu plan empresarial, o seu plan de investimentos. Se flexibilizaron, se van pouco a pouco flexibilizando. Que estén ben ou non, eu creo que son moi importantes para que eles continúen. Son un empuxo, supoñen un É un empuxo. empuxe moi importante. Date conta que, ademais que estas axudas sempre van acompañadas de un plan de mellora cando para facer as obras que teñen que ser necesarias para continuar ese plan. Imos preguntarlle á gandeira. Ti que lle tes máis medo á administración e a súa burocracia ou a lengua azul e a desvalía espongiforme bovina? Hombre, hoy por hoy a enfermedad, desde logo. A administración nunca lle tuve medo, non hai que terlle medo, están aí para axudar. Bueno, xa sabes que o dito No, é pero, que é moi farragosa. Sí, pero bueno, pero é que temos grandes profesionales, eu por lo menos falo desde a miña experiencia, grandes profesionales, sempre que a necesitei estaban aí, e sempre intentaron axudarme e axudáronme. Sí que tal vez tendamos a terlle medo por non sei o porqué, pero están aí para axudarnos. Teñolle moito máis medo ás enfermedades. Esas non as podo controlar. De momento non as podo controlar. Espero que queden donde están de momento. É que o máis che preocupa de cara á túa actividade agora mesmo? Agora mesmo é a enfermedade esta que está por aquí rondando en Cataluña. Sí. Sí, realmente sí. Pero bueno, espero que se frene, que se fagan ben as cousas. E nós tamén, os gandeiros, temos parte de responsabilidade de facelo ben, de non evitar os movementos excesivos ou, bueno, todos temos que colaborar para evitar que entre. E ese é o maior medo que temos. Preguntámoslle ao viticultor, no teu caso, supoño que tes que orientar moi ben o produto ou non. Quero dicir que o viño que se bebe agora non é o viño que se bebía fai 20 anos, por exemplo, non? Ou sí, ou sigues queres seguir facendo fiel á tradición? Bueno, a ver, ahora mesmo estamos recuperando viñedos antigos co paso do tempo unha filosofía que fun collendo eu e máis meu pai, que me foron enseñando, é que para min o millor viño é o que leva moitas cousas, moitas variedades, millor dito. A xente dedicouse a arrincar variedades antiquísimas que había pola zona e comezaron a plantar de novo, pois obviamente o que daquelas daba cartos. Entón eu fíjome que na experiencia non podían estar todos equivocados os nosos antergos cando plantaban 20 plantas de garnacha, outras tantas de mencía, un pouquiño de albariño e, non sei, ou pouco de treixadura. Ao fin e ao cabo que conseguían era un viño equilibrado. Non por ser viños modernos ou máis ricos cos viños de antes. Todo foi cambiando, as variedades, como se trataba o produto, e ao fin e ao cabo antes o viño era casi considerada como era un alimento máis, era tamén moeda de cando era a zona do trueque. E non é comparar cual é mellor nin cal é peor, é ver cual gustaba máis. Ao fin e ao cabo era un alimento para a casa. Os xóvenes, como a ti e como a min, que viño vamos a beber no futuro? Eso sábelo? O que faga eu. O que faga eu. O que faga eu. Quero dicir, vamos beber blanco, tinto ou mezclado, como dices tú? A ver, a tendencia está cambiando unha barbaridade. Estouche preguntando pola remuda xeracional dos consumidores, basicamente, non das produtos. Sí. En España pasamos
de beber unha media de 6 litros por persoa a 3 litros. É verdade que se está cambiando, que o sector da cerveza e outros sectores nos comeron moito terreo. E o que vexo é que na zona, cando salimos así a xente nova, o que si vexo que está comezando a haber un incremento de bebida de viño branco, sobre todo viño branco. Viño dulce tamén, e o viño tinto que está quedando un poquinho atrás, pero eu penso que nun futuro que sí que se poderá recuperar perfectamente. Oye, e ti que produces aceite de Quiroga, vendillo, non? Ali por aquela zona, non? Non é a zona de Vendillo, é máis para máis para lá. atrás. Pero ibache preguntar, é extraño que ca estabilidade ou alza de precios dun produto como o aceite, que parece que vai a ter un cartel imbatible no futuro, non? É un produto antigo, pero tal. Desde o teu punto de vista, por que o Val de Lemos está a monte e podería producir tanto aceite, por exemplo? A ver, moita xente descoñece que pola zona de Quiroga, zona de Monforte tamén, hai oliveiras. Moita xente igual non lle interesa o que é ese tema. Xunto con Andalucía, este recunchiño que temos aquí en Galicia, somos os únicos produtores de aceite que hai pola zona. Eu animaría a xente que queira de Monforte de Lemos e pola zona que queira plantar, animalos a plantar. Si poden ser variedades autóctonas, moito millor. A día de hoxe temos un pequeno cuello de botella aí ca planta que eu quero ampliar, pero non me chega a planta que me están producindo viveiros, pero poden plantar cualquier outra variedade, daríase perfectamente. Ven un pouco isto a caído a que quería preguntarche, porque aquí, cando nos referimos a axudas e a remuda xeracional, falamos sobre todo de gandeiros, sobre todo leite e tamén carne, pero contanos un pouco a túa experiencia, como te incorporache tú para dar o relevo a teus abuelos? Que axudas tiveches? Poucas, moitas, distintas? Tuven axudas, ao principio queríame botar da casa, pero non quixen. Entón, eu sempre quixen quedarme, entón as axudas están ben. Eu plantexarías de outra forma. Que foran un pouquiño máis específicas ao que se quere facer, non? Un pouco máis orientadas hacia o produto, hacia a persoa e tamén ao territorio, porque non é o mismo elaborar viño en Ribeira Sacra ou en Rías Baixas, non é o mismo unha agricultura de alta montaña con latifundios ou unha agricultura de alta montaña con minifundios. Eu sí que faría un poquinho máis de fincapé no que é eso, especificación no produto, no territorio no que se vai facer, eso sí que se lle podería dar unha volta. E ti a que lle temes? Ao lume ou a filosera? O fillo acaba filosera xa se erradicou, bueno, non se erradicou, pero sí que hai métodos para controlala, pero o lume. Sabía que me ibas contestar co lume. O lume. máis viñedo e máis axudas aos xóvenes axudarían a que non houbera tanto lume ali, na zona aquela. Porque vamos a lume por ano. Casi. Eu penso que sí, ao fin e ao cabo Quiroga non é só pizarra. Quiroga temos viñedo, temos adegas, temos oliveiras, podemos incluso hasta ter sector forestal, e outro sector que se está dando tamén a coñecer pola zona é o sector do mel. Hai moitos xóvenes que están emprendendo co tema do mel, no que me incluo eu, e, bueno, eso sí que sería un bon aliciente para os xóvenes. Manuel, supoño que o leite é as explotacións leiteiras é o grosso do teu alumnado ou non? Non, hai... Non, Non. é a horta. No, a ver, hai
para Hai todo. variedade. Os que temos, sí, pero de leite e de carne. Temos a vaquerías, hai das 22 empresas que temos no convenio, ou explotacións, maioría son as de carne, ¿no? E depois de horta temos bastantes. E os alumnos, pois unhos prefiren ir á horta e outros ás ganaderías. O mellor o primeiro ano van a un sitio e o segundo propoñemos que cambien para que vexan un pouco como pode ser o sector, non? E co que se van a encontrar cando accedan pues, a facerse cargo dunha explotación ou a traballar nunha explotación allea. Non sei se tedes estudiado ou valorado cal é a porcentaxe de xente que acaba consolidándose na actividade agrogandeira, porque, non sei, por poñer un exemplo no sector da pesca é dramático. A mellor tes 20 alumnos e acaba un a bordo. Tendo en conta que son ciclos medios, o cual, insisto, é o inicio dunha formación, no sector forestal, por exemplo, eu desde que estou no centro, varias persoas se quedaron xa, acabaron do ciclo medio, están traballando no sector forestal. En produción agroecolóxica, que son menos, están tamén a xente que donde fan as prácticas, pois propóñenlles empezar, polo menos, a traballar na empresa, na explotación, para ver como vai a cousa, non? E eu creo que hai un alto porcentaxe de inserción laboral a través da formación, inda que seña dun ciclo medio. Moi ben. Se vos parece, voulle dar ao público a oportunidade tamén de facer algunha pregunta que seguro que se me escapa ou que poidamos aportar. Alguén quere preguntar, por favor? Muchas gracias. Soy Agustín Merino. No Gracias, soy representante ahora mismo de la gracias, universidad, Agustín. aunque sí que lo fui. Y bueno, me parece, pues, en primer lugar, muy acertado esta mesa redonda. Creo que el problema que intentáis resolver está claro, que es la atracción del sector hacia la juventud. Es algo en la que nosotros también estamos muy implicados, ¿no? Porque vemos... Bueno, sois un caso de éxito, porque vosotros tenéis Nosotros mucha tenemos gente. muchos casos de éxitos, pero parece ser que no se conocen, ¿no? Porque la ciudad es un atractivo también importante y no conseguimos atraer el número de personas suficiente para abastecer lo que el sector necesita. De cada 4 demandas que tenemos, solamente somos capaces de abastecer una. O sea, os quiero decir eso. A mí me gustó la intervención de la persona de Meira. Muchos de nuestros estudiantes los vemos ahora en puestos de responsabilidad, mejorando el sector, introduciendo innovación, dando mayor capacidad a esas empresas. Y bueno, yo creo que la colaboración con los centros de formación media y superior, con la formación que se les da desde las empresas, es fundamental, ¿no? Ahí tenemos que, y bueno, y evidentemente la prensa, antes te comentaba Xavier, pues que los casos de éxito tienen que ser bien conocidos, porque existen. Prácticamente todas las personas que salen de nuestro campus normalmente es un estudio de caso, y de caso de éxito. Y aquí tengo a dos, ¿no? Uno es el caso de Hugo y otro es el caso de Juan Carlos, ¿no? Son personas que ahora mismo, pues, responsables de empresas que movilizan no solamente su sector, sino a toda la cadena agroalimentaria, ¿no? El valor que nosotros pensamos que damos a la juventud, pues es grande, ¿no? Entonces, bueno, felicidades por este debate. Muchas gracias a todos por las contribuciones y, bueno, pues ojalá podamos también trabajar todos al unísono para aportar cada uno nuestra parte. Nada. Pues muchas gracias por el progreso, seguro que no va a quedar. No, O sea que... lo sé, que siempre la habéis tenido. Creí que le ibas a preguntar al chico de Quiroga si quería hacer la carrera así un poco por libre, porque debe tener mucho trabajo, pero a lo mejor te quiere fichar para el campus. Recibimos muchas personas, y eso es un valor muy grande, que tienen la experiencia práctica de sus propias explotaciones o de haber venido de los ciclos medios y superiores. Y esos son nuestros mejores estudiantes, os lo digo en serio. Ajá. Muy bien.
Pues ha sido muy interesante, yo creo que lo habéis contado. Podríamos, si está por aquí ya el director de la Agencia Galega de Calidad Alimentaria, GACAL. Yo es que con estas luces, me tienes que perdonar, Martín, pero estás ahí, perdona. Si es que te he visto antes en el café, a lo mejor me he despistado. Pues te damos de nuevo las gracias al panel de esta mesa redonda y te invitamos aquí a subir para el cierre de esta jornada. Pues todo tuyo. Ben, pois, moi bons días a todos e a todos. Quixera comenzar esta intervención de peche da xornada cun doble agradecemento. Por unha parte, os propios organizadores deste evento por contar coa miña invitación para participar nesta clausura da xornada e tamén polo feito de organizar esta xornada de interese para o futuro da provincia de Lugo. E tamén, como non, e de maneira moi importante, pois tamén felicitar e agradecer a presencia de todos os que interviron nesta xornada, porque, creo que son os verdadeiros protagonistas de dar unha imaxe real da situación, como destes en chamar, desa despensa da provincia de Lugo. Desculpade que non tuve a oportunidade de poder estar en toda a xornada, simplemente nesta última mesa, pero sí que creo que debeu de quedar claro que Lugo é máis que un territorio. Lugo é esa despensa. Unha despensa que considero que ten identidade, ten calidade e, sobre todo, como quedou nesta última mesa, que é unha despensa que ten futuro. En este punto creo que é preciso destacar a actuación da Xunta de Galicia a través da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, que estamos a impulsar un modelo que se está baseando na diferenciación e no valor engadido. Un modelo que se basea nesa calidad diferenciada que pode estar acreditada e amparada polos diferentes selos da Unión Europea que acreditan esa calidad diferenciada. Na actualidade estamos a referir en Galicia que contamos con 38 selos que acreditan a calidade diferenciada destas producións agroalimentarias. Son denominacións de orixen, indicacións xeográficas protegidas, agricultura ecolóxica ou artesanía alimentaria. E deso creo que na provincia de Lugo coñecemos moi ben a importancia que ten estas figuras para o noso tecido productivo. Mais alá desas figuras de protección que son de ámbito galego e no que Lugo como provincia ten moito que decir, e estou a referir a castaña de Galicia ou tamén os queixos de Tetilla ou da Zúa Ulloa, ou, por que non, tamén esa mel de Galicia ou o lacón galego ou os grelos, no que, insisto, Lugo como provincia ten moito que decir e moito que aportar nesa produción agroalimentaria, tamén debe de ser coñecedores desa outra importancia que teñen uns produtos que decimos que son exclusivos desta provincia. Aí está a fava de Lourenzá, San Simón da Costa, queixo do Cebreiro, o pemento do Mogán, ou, por que non tamén salientar eses viños da Ribeira Sacra. A verdad que é un modelo que temos que decir que está funcionando, como acreditan unha serie de datos do que é a calidad diferenciada a nivel de Galicia, poño de exemplo os anos do 2025. Estamos a falar de máis de 750 millóns de euros de facturación deste modelo que abrangue a 21.000 explotacións e máis de 1.100 industrias agroalimentarias. Co cal, os datos a veces son interpretables e creo que a mellor maneira de poder contrastarlos son con feitos. E unhos exemplos que son irrefutables. Poñamos por diante esas catas oficiais que se celebran en Galicia, por exemplo, a cata dos viños, na edición do 2025, pois os viños, un dos viños, o mellor viño, o Acio de Ouro de Galicia, pois caeu nun viño que se elabora na Ribeira Sacra. Ou, por que non, tamén na cata oficial das meles, as meles da provincia de Lugo dos diferentes produtores copan os principais podios das diferentes categorías. Destacar que participou Bose co poder das flores que cadou o mellor premio das meles dentro da artesanía alimentaria. Pero tamén podemos falar dos aguardentes e os licores tradicionais, donde o pote de ouro tamén recaeu nunha industria de chantada. En definitiva, vemos a importancia que ten esa despensa para poder identificar que Lugo é un territorio, pero é moito máis, é esa despensa. Vemos, polo tanto, que é un modelo que dá resultados, e non solamente en Galicia.
recentemente, vimos da celebración dunha nova edición da Feira Gourmés, donde un queixo galego, un queixo da provincia do Lugo, acadou o recoñecemento como o mellor queixo de España. Neste caso, coñeceredes que, bueno, recaeu nunha queixería de Chantada de Airas Moniz e o seu queso Sabel. Entonces vemos que é un modelo que funciona. En este punto, dentro dese impulso que se está facendo dende a Xencia, pois tamén é necesario introducir un elemento que é clave. Estamos a falar do consumidor. E dentro da Xencia tamén temos que traballar para formar e para informar os consumidores, porque non podemos olvidar que cada decisión de compra conta. Apostar por produto local, por produto de proximidade, sobre todo por produto de orixe galego. E o único que pode acreditar isto son eses produtos que veñen amparados con esos selos de calidad diferenciada. Esa labor de formar e informar a xente para que valoren esas producións galegas e, sobre todo, para que sepan identificar esos produtos, tamén forma parte dese traballo que se está a realizar desde a Xunta de Galicia. O camiño témolo claro, que é apoiar a quen produce, poñer en valor o bo que facemos e, sobre todo, insistir, formar a quenes consumen. E remato xa cunha frase que creo que tamén pode ser significativo para dar e recoñecer esa importancia que ten a produción agroalimentaria. Consideramos e considero persoalmente que o mellor que temos en Galicia e especialmente na provincia de Lugo está na súa despensa. E creo que coidar esa despensa, apostar por esta despensa e, sobre todo, defender a despensa tamén forma parte da nosa soberanía alimentaria. Moitas gracias a todos e, bueno, agardo que tuveras unha xornada. Esperemos vernos nun próximo foro e axustar un pouco o programa á actualidade que teñamos. Gracias desde o Progreso a todos por estar.